pasa, parroquia? Benvidos unha semana máis a Lume de Carozo. Que pasa, chavales? Como vos trata a vida? Bueno, hoxe temos aquí a un invitado, diredes que este chaval Este máquina. O que é unha excelente persona. Sí. Bueno, empezando polo principio, eso, quen eres? Que é o teu nome? A que te dedicas? Que fixeches? Bueno, pois eu son Alex Nogueira, son un máis, o sea, sin máis. Fálame normal. Ué, é que estou nervioso, non podo evitar. Joder, tío, moitas gracias por vir. Son un chaval de berres toda a puta vida. E nada, sin máis. Son fisio, ahora mismo traballo como fisioterapeuta, pero bueno, toda a vida estuve moi relacionado co deporte e tal. Nada, sin máis, non? Que deporte facías logo? Bueno, son da Estrada, na Estrada hai moita tradición de badminton, desde Somos os máquinas. Desde É o os que hai. 7 anos ou así, a muerte co badminton. Pero bueno, moitísimas horas entrenadas hasta acabar a carreira, que xusto xa foi a transición a empezar a traballar bueno, pois Xa, complicouse a vida moito complícase, ter un sí, grupo sí. de entreno tal, moita xente como en deporte iba a decir de mierda, pero non, como en deporte Minoritario, non? Como deporte que non é é fútbol. Eu iba a dicir que eras deportista de élite, pero de badminton, entonces é como... é menos. É menos, é como, bueno, pois é regional. Chegou un punto que cando salía de festa ou así, que bueno, eu tamén salía, o sea, non son solo deportista. As 24 horas, non? Que É deporte outra faz? vida. É dicir, triatlón. Sí. Porque máis ou menos pegaba ser delgadito tal, eu que sei, a xente Sí. dicía, va, pois hostia, que Pode guapo. colar, se non te Guapo, poña- non, sí. tío, mi má, durísimo. E despois eu dicía, no, fago badminton, hostia. E eso tal, pero eso, la plumita, no, que se dá en educación física. Entonces nada, aí a muerte co badminton, despois xa foi a transición a empezar a traballar. Foi aí un proceso de entreno, pero para pasalo ben, pero despois das de conta de que sin entrenar xa non chegas a ese nivel que tiñas, entonces diste que puto asco, entonces empezas a deixar de disfrutar, tampouco estás motivado, entonces entrenas como por compromiso, despois sigues no club, e a día de hoxe eso, sigo no club de Club Badminton Robachol, sigo ali botando unha man, pois eu, se hai que montar, a muerte con montar, se hai que estar detrás a muerte tamén, pero claro, o sea, é un pouco peor no sentido de que como non estás ao nivel, pois nunca mola, non? Motivando aí as xóvenes promesas. No, joder, si tes a oportunidade de seguir está entrenando a tope e ter, al final ter objetivos que che motiven, pues a tope, pero Home, claro. complicado. Contanos aí un pouco o palmarés. Que fixeches? Os tu veches ali perdendo o tempo, dando ya a plumita, na máis. Palmarés, a ver, eu que sei, campeón galego con Manu en dobles, creo que foron 6 veces. Facilísimo, o sea, Sextete, é o que facía todos os fines de semana. Pero bueno, Manu en Indy ten moitos máis, despois en dobles mixto tamén quedei campeón unha vez, unha plata en individual, despois campeonato de España en sub-13, sub-15, sub-17, o sea, perdón, sub-15, sub-17, sub-19, campeón de España con Mano tamén. Houve unha época que éramos apoia, verdad? Non sei que pasou. Torceronse cousas e tal. A ver, é o que ten... Despois fomos a ver, É o que ten dopar, campeonato xa de tal. Europa, competir, foi a todo o mundo, que estaba dopado porque estaba tomando corticoides e non podían xogar, casi. Hostia, porque que xa estaba putada, dopado. chaval. Eso estimula, eso ponte como un animal. Exacto, estaba dopado, Claro. e non sabía que estaba dopado, e depois houve un lío aí. Bueno, da igual. Eu fui a todo o mundo, que é o que digo agora. Non ganei un Sí. puto partido, pero nada lle importa. O sea, Pero- esa parte Bueno, non xe caché. fixeches máis que a min, está de puta madre, non? Hostia, pero logo os corticoides dan o sea, en... Por resulta que sí, a ver, eu No teño... doping, vamos. Sí, o sea, Sí. resulta que hai certos corticoides ou certas dosis de corticoides que, o sea, digamos que non é que vaya a sair dopado, pero son sustancias dopantes que tens que ter un justificante do teu médico. Isto si o soubera con tempo non pasaba nada, falaba con Xa. ele e tal, era bueno, é unha movida da hostia, o sea, é bastante complicado. Bueno, sí, pero que Entonces, habría como solución, foca a ¿no? selección española, tampouco era o máis importante da selección. Xa. Pois dixeron, mira, chaval, ti non xogas, damos polo cu. Que por facían? O teste ese de mexar cara a eles, moi agradable. Sí, boísimo. Eso que tal? Vale, cuando quieras mea. Miran para ti, ti, pero vas Pero, o a sea, mirar. tens que estar cara a eles. Bueno, cara a eles. Eu fixeno dúas veces, unha vez foi en plan, vale, cando quieras mexa, e non estaba mirando para min, e outra vez literalmente puxos incluso de cuclillas para ter a vista á mesma altura. Que dis, tío? Que bizarrada, cabrón. Sí, locura. Que conste que eu, como son un tío que neso non teño problema, oye, mexei a primeira. Pollón Guau, vai. como te pillo nun momento a así, cada ocho de mexar antes, imagínate. E ves aí medio seco, e hostia, chaval, que Tes que tensión. beber. O sea, xento que o típico é que ten que beber hasta que revente literalmente mexa e despois está mexando toda a puta tarde. O sea, é unha puta mierda. Flexeo de pollón. Ostras, chaval. Sí. Pero bueno, E bueno, eu como me sinto bastante ben dotado, pero non teño problema, saco ya ali. Claro, nese aspecto encontrome seguro e tal. Aparte de deportista, Pero pois... sin máis, o sea, eso. De feito,
vivín con xente que sí que é deportista, moi top, de feito, o segundo, o sea, o primeiro ano de carreira, vivimos na residencia... Claro, porque ti, o sea, despois, o sea, unha vez te profesionalizaches máis, fuches a un centro de alto rendemento, non? Como o sea, é iso? En teoría, a ver, que na Estrada o que pasa é que en teoría o centro de badminton estaba ali, na Estrada. Entón a xente vivía ali, había chavales que estaban ali vivindo, menores e tal, e que depois iban a entrenar. Era como eso. Despois deus o salto, por suerte deus o salto, ao CGT de Pontevedra, que ali pois é como eso, unha residencia que están moitos deportes e tal, e vives ali, entrenas ali, e a verdad que é super guai a experiencia, é super exigente, literalmente tes todo marcadísimo, en plan de tal hora tes clase, de tal hora entrenas, de tal hora tes clase outra vez, depois comes, depois descansas, volves a entrenar. É unha puta locura, pero bueno, é super guai. En plan, conoces xente guai. Claro, o sea, de É experiencia, como ten que ser estar unha cos locura. teus colegas vivindo, é unha edad, o sea, é bastante loco. É casi como experiencia universitaria, pero antes Pero de... moi intensa, sí, O sea, pero moi intensa, e a xente que non bebe tanto como non Como na universidade, non? No, ali imposible, o sea, ali cero festa, o sea, te pasaban lista para ver si estabas na cama ás 10:30, te daban a habitación. Buah, que mal rollo, non? Bueno, Hasta era moi estricto. certo punto, en plan, psicológicamente non dis, me cago en Dios, tío, estos putos collóns de toda, sabes? Porque ademais supoño que será unha rutina Claro, toda similar todos os días. Cantas horas entrena, Como por todas as exemplo? vidas, tío. Claro, pero era moi emocionante tamén, porque ti, o que sei, Claro, bueno, estabas aí nesa burbuja, tal, estabas competías. motivado, entrenabas moito, tiñas todos os recursos que necesitas para estar entrenando fuerte. Entón é moi guai. Sí que é verdade que había xente que pues pasa como todo, non? Pasas épocas que non che apetece entrenar, ou outras épocas que sí. A ver, porque eso está, o sea, está ben sabelo, porque claro, aquí de espectadores temos a estes 4 futbolistas, non? Que xogan, entrenan 3 días á semana, 1 hora, e xa lle chega ben, Bueno, pero hai xente que dous. entrena, chavales. Hai que espabilar. Claro, a ver, joder, Entonces, é que a xente no, pensa a ver, que ahora, é unha puta mierda, ali entrenábamos a moito, ver, entrenábamos. ahora pero fora a ver. coñas, o sea, cantas horas entrenabades ao día? O sea, como era o vosso Ali día a día? entrenábamos, a ver, o meu día a día era pois lunes ás 8 tiña que estar en clase, ás 8 da mañá. De 8 a 10:30 clase. De 10:30 a 12:30 entrenábamos, 2 horas. Despois duchabas de tal, non sei que, entonces a unha, a ver, non me acordo exactamente, pero Xa, a unha máis ou menos menos. cuarto ou algo así, empezabas a clase hasta as 2:20. Entón xa facías as horas O realmente. sea, que entrenamiento de mañana e de tarde, non? Claro, entonces entrenabas pola mañá, despois comías non sei canto, moi rápido, dábache tempo, a mí dábame tempo a dormir unha siesta, o sea, a siesta eu comigo a muerte. Hostia. E despois ibas a entrenar, entrenábamos de Bueno, 4 a faríache 7. falta. De 4 a 7. Despois de 4 a 7 recordo que eu e mano nos metíamos sudaos, sin duchar nin nada, tirábamos na cama así, e dormíamos 20 minutos máis, en plan, porque non che daba puta vida. Guau, tío, pero ese de Despois dormir ter tanto que meterse porque dúas tiñades que estar desgastadísimos. No, porque dormir te cada da 20 sono, minutos, tío, tes sono, como un tes japonés, sono, pero tío. sin máis, tes sono, durmes, non pasa nada, o sea, durmes. Sí, no. Despois cenabas como ás 8:30, o sea, cenabas super pronto. Despois xa era, en teoría, a hora de estudio, que, bueno, estabas ali cos colegas, tal, non sei que, e ao final, pues, ibas pa cama, tampouco ibas moi tarde, tampouco ibas moi cedo, o sea, tampouco que dormiras Xa. demasiado. E dabas conciliado ben estudio con entrenar, porque ao final chegaba reventadísimo de todo o día e chegaban ás Sí. 8:30, o sea, tiñas ganas de estudiar. No, nadie, Quero dicir, no, a ver, para nada. partindo de que gana non Non sueles ten ter nadie, nunca, claro. ainda que teñas O sea, toda a tarde. A ver, pero eu só estuve en segundo de bachiller, claro. O que pasa aí que moita xente métese desde terceiro da ESO, a ver, sendo realistas, é máis fácil ali. O sea, é bastante Xa, máis fácil. non é o O sea, é mismo- un nivel un pelín inferior, o sea, non demasiado, ao final ti tes que saber os mesmos conceptos que outros chavales, pero bueno, é, digamos, máis relajado nese sentido. Joder, tamén me cago en Dios, tedes que Claro. ter un plus, entonces todo o puto día entrenando como animales. Bueno, ao final, eu que sei, pues tampouco, sabes? Eu que sei, estudiabas e ibas pa cama, pero tampouco era unha locura o que estudiabas. O sea, vamos a ser... Xa, non. Tampouco era unha locura o que estudiabas. E nada, eso era o lunes e os martes, o sea, lunes, miércoles, viernes era así, e os martes e os jueves era clase de 8 a 2:20, sin máis, metíamos aí bastantes horas de clase. Se te paras a pensar, é bastante máis que Sí, normal. sí, é non? unha puta chapa. Entón que xa flipas. recuperabas as horas de entreno, xa recuperabas esos días. Entrenabas tamén pola tarde de 4 a 7. O sea, para que te fagas unha idea, entrenamos 5 horas lunes, martes e miércoles, perdón, lunes, miércoles e viernes, e martes e jueves 3 horas. Joder, tío, eu estou pensando en plan, desde o meu punto de vista e tal, que son unha babosa espacial, sabes, tío? Dame dando ansiedade solo de pensar en Tío, ti, que va, que era, tío, eu que sei, tío, te adaptas, obviamente, si te metes a eso de repente, petas. Home, claro, Claro, sí. o sea, é que iso ahora sería a actual mentalidade de moitos tiburón, anos, sabes? Claro, son moitos anos de ir adaptándote a esas horas de entreno. A ver, Xa. despois hai épocas. Pois hai épocas que de esas 3 horas de entreno, obviamente, en badminton, que hai unha parte moi importante de táctica, técnica, pois eu que sei, desas 3 horas non iba a ser todo cañón, sabes? Non é como ir ao gimnasio 3 horas. Xa, O sea, en claro. plan, pois había unha parte de técnica, había unha parte de tal. Como tes moito tempo que podes invertir en
en esas cousas, pois joder, ao final obviamente sale xente guai, porque entrena moito, tío, entrena moi ben, Rafa é top como entrenador, o sea que é moi guai, a verdad. O sea, falando así un pouco de deporte prolongado, non? É continuo, o sea, como de bo é ser deportista de élite para o noso físico ao largo do tempo? Vale. O sea, recomendaríalo? No, a ver, deporte de élite sempre... Ou durante un tempo, Claro, como o sea, sería? deporte de élite, a que te refieres? O sea, claro, deporte de élite, si vas a élite, o sea, a xente vai ao límite sempre. Claro. Pues, eso, Sí, levar o corpo entrenar, ao límite vai a ir continuamente e sempre tal. ao límite do que o seu corpo vai tolerando. Entonces, hai xente que ten unha genética que lle permite ir moi ben a ese límite, o sea, falando, por exemplo, en culturismo, ¿no? O sea, Sí. ten xente que tolera a química, aínda que sea o máis nocivo que hai no mundo, e tolera, e Xa. aguanta, e depois chega vello, non lle pasa nada. E hai moita xente que apalma no proceso. O sea, un pouco lotería, non? Ese é o caso extremo, non? De Xa. deporte de élite, pero pues en badminton, en outros deportes en general, como tes que ir sempre aí, joder, tío, é moi difícil aguantar anos, sobre todo. Claro, que hai A ese como ritmo. moito, por exemplo, É que, tío, non? te tens que templar a mente moitísimo, tío. Pero, bueno, a mente sí, pero a mente non te creas, porque ti estás aí no círculo ese, nin paras a pensar. O sea, non te paras a pensar, vou entrenar. Xa. Vas a entrenar. Xa está. Punto, o sea, sí, non sí. É, o sea, que Non hai opción. Eu estuve ali Sí, entrenando, sí. o sea, de segundo de bachiller, primeiro, o sea, toda a carreira, era en plan, nin había un segundo de pensar vou entrenar. Solo Xa. non iba a entrenar cando pasaba algo. Claro. O sea, rompeime unha perna, tal. O sea, tiñalo tan interiorizado na tua Claro, rutina algo que- grave, ti sí. ibas e xa está, non? O sea, non che apetecía, da igual. Plan, O raro era non ir, Buah, xa. porque aparte Claro. do caso foi un pouco de cabezonería hasta onde eu sei, porque realmente, o sea, ti tes un problema, digamos, non? De, o sea, A ver, que claro, o sea, ti que te eu pasa? son un mierdas. No, pero eu teño... Aparte do problema eu teño- psicológico, Eu achico. Eu teño artritis idiopática juvenil. Sí. Eso que sería É unha problema autoinmune que afecta as túas articulacións creando inflamación que se se mantén esa inflamación máis tempo do que Sí. sería o normal, pois ao final acaba destruindo as articulacións. No meu caso é moi light, no meu caso estou me tratando, é todo ben, ahora mismo non teño ningún tipo de síntomas. Claro, ti pero sí que dixeron, hubo che fai un épocas- deporte de impacto, Hubo épocas na infancia que sí que había meses jodidos, pero tío, eu que sei, eu disfrutaba tantísimo. A min sempre me encantou o deporte, en plan, eu Xa. Dios, sabes, teño esa parte que eu ahora asocio a que é como propensión a ter ansiedade, pero teño esa parte que necesitaba facer eso, sabes, ejercicio en general. O badminton gustaba a mí máis que outros? Pois eu que sei, igual non, igual se chego a probar outro deporte tamén iba a muerte. Eu creo... Porque aparte é bastante polifacético, polo que Eu creo que ahora coñezo, mismo- probas un pouco e gustanche todo. Eu creo que ahora claro. mismo da igual a que deporte me metera, iba a ir a tope con sí, eso. porque porque Despois falaremos do problema que tes actualmente, que é da secta do CrossFit, pero bueno, deixaremos un pouco máis para diante. Eso, para chegar a un punto de rendimiento deportivo, o sea, que sea elevado, non? Pois eso, ir todos os anos a un campeonato de España ou tal, mentalmente xa tens que ter un mindset da hostia de eso, de gente competir, de quero ganar, sabes? Porque ao mellor Claro, outra ver. xente vai ás competicións e digo, yo me voy a pasar Pues eu- bien. No, cabrón, me vou a ganar, sabes? Ese... Tío, non te aí depende, sabes? Eu, Ti eres competitivo, por exemplo. claro, a eso vou. Eu creo que depende moito, tío. Eu creo que disfrutaba tanto, pero eu era un caso raro. O sea, eu disfrutaba tanto da rutina de entrenar, porque a mí me gustaba entrenar, e gustaba entrenar ben, e facíame sentir ben entrenar ben, o sea, facíame sentir ben como persona, Xa. e tal, pues que eu realmente nunca foi un tío que tuvo objetivos demasiados, plan, este ano quero facer isto, e ganar non sei que, sabes? Hai moita xente que funciona así, e seguramente sea xente máis ganadora, sabes? Eu non era tan ganador, eu ganaba, pero un pouco porque me viña, sabes? Pero realmente bueno, eu máis non pola tiñas o na non me cabeza considero- ganar, Non me considero para nada... Igual para pola nada- constancia, polo que disfrutabas Claro, entrenando, non me despois ibas tan considero- ben preparado, non? Non me Que- considero para nada competidor, ganador, por supuesto que no. Eu creo que eso é algo co que se nace moi difícil de entrenar, o sea, sí que Xa. moita veces dicían, "Buah, non sei que, eu creo que sí que de pequeno sí que tiña máis isto de competir, pero é como que depois aprendín a disfrutar máis de eso, de entrenar e tal. De feito, competir nunca foi unha parte de me encantar. O sea, incluso Xa. os torneos que ganei foi en plan, bueno, está guai, o sea, no momento é a polla, pero vale, despois dis, bueno, pues, O que mola un pouco, non? Aparte de vicio Para de, mí, buah, sí. estou O sea, para superando mí- día a día, para mí cada día. competir e ganar non era para tanto. Pero Hai eso é que para competir mí. contra uno mismo. Eso que se dice. Esa rutina, tío, a rutina que está Xa, guai. sí, sabes? sí. Bueno, sí, ao final sínteste productivo tamén, ao final. Se vas Sí. superando día a día, é como as endorfinas esas que liberan, Sí, non? sí, Cando... Claro. Eso, o sea, pues co tema da enfermedad, pues sí que houve épocas que, tío, eu entrenaba coxo, pero bueno, meus pais nunca tampouco me limitaron de, tío, nunca me protegeron nese sentido, que eu agradezco Xa, moito eu- de, eles dicían, bueno, se pasas ben, entrena, non sei que, levábame todos os Xa. días ali, bueno, foi un sacrificio grande. E bueno, pues ao final tamén fasos, o sea, todos os teus amigos son de aí, entonces xa, pues é que sei, estás nese círculo. Claro, Entonces, xa te Sí, apetece sí. ir. Ao Guai, final xa che apetece coñeces a todo o vas, mundo ali. tío, ibas con ilusión. De feito, eu, bueno, depois xa te vas cansando máis co paso dos anos, vas te queimando un pouco máis. Se un día non vas ir, non pasa nada, pero eu de pequeno, se non iba, choraba. O sea, eu quería ir a Xa. muerte. O sea, non, eso. E bueno, xa me calo.
No, está de joder. puta madre. É que mindset, por exemplo, ti cando fuches ao campeonato este do mundo, mentalmente, como dis, salgo aquí, sabes? Pues tío, é Como, que non te vas te adaptando. cagas vivo. É que te vas adaptando, ese é o rollo. Ahora mismo, por exemplo, eu este ano fui a unha jornada de liga porque non había nadie para ir. Xa. Eu iba cagado. O sea, iba cagado, incluso vía borroso, estaba nervioso de cuidado, sabes? Porque non estás acostumbrado a eso, non tes a seguridade de que vas a facer ben. Diste, igual nin lle dou a pluma porque fai 3 meses que non coño unha raqueta, entonces é un pouco eso. Pero como te vas a... O sea, aí competíamos casi todos os fines de semana. Pues cando empeza a temporada vas un pouco nerviosete, pues vaste adaptando a ese estrés. Ao final é como eso. Igual é unha máis, non? Ti na tua vida tes estresores e ti pues, ou te superan e petas ou te vas adaptando a eles. Entonces ti, si vas competindo todos os fines de semana, vas acostumbrándote á competición e despois normalízolo e falo como, bueno, sin máis. Claro, pero eu digo, sabes, unha cita top, por exemplo, Unha que cita é un top. puto campeonato do mundo, vas máis sabes? nervioso, pero vas ilusionado tamén. O sea, non é todo... O sea, cal foi a competición que dixeches ti? O sea, estou no pasando malísimo. O sea, Estou ou algunha temblando. que dixeras ti de quero marchar de aquí? No, porque ao final, joder, son moitas horas invertidas entrenando e tes esa seguridade, diste, bueno, O sea, igual vas claro, para o e xogas- ambiente, non vas un pouco... Será como sin todo, máis, non? diste, bueno, perdo. O sea, aprendes a perder, non pasa nada, ti perdes e xa está. De feito, é unha das cousas que, joder, eu de pequeno, cada vez que perdía rompía unha raqueta. ¿Sabes? O sea, pero entonces sí que tiñas Hasta gente... De pequeno sí, pero despois Sí, foron sí. moldeando a ser unha persona civilizada. O sea, de pequeno perdía, rompía a raqueta e pensei que era o día máis triste da miña vida que non iba a tirar para diante. Hostia, tío, Bastante bastante intensito. Eu era moi intenso. E meu pai decíame, ti é que te vou matar. E collía e decíame, non che vou comprar unha raqueta nunca máis hasta que te comportes como unha persona. Entón aí dixen, vale. Entonces, aí, O sea, como complejo este que din que teñen os tenistas jóvenes que son todos uns payasos e tal. Sí. Tico badminton, pero ainda máis de pequeno, Non, de pequeno. Despois, claro, fui aprendendo a comportarme. Claro. E despois nunca liei, eu nunca fun de liala, pero en absoluto. En badminton hai hai frustrar. así algún tipo rollo de tangana que se poda... Hombre, por supuesto. Sí, pero eu que sei. Claro, porque en fútbol fanche unha falta... No, aquí pues, Por que saltas en roubar, badminton? porque vai fora te dicir que vai dentro, eso é o principal. pero tedes un juez, claro, vale... Temos un juez e o juez di, ti si queres roubar é bastante probable que roubes. pero nunca entran os entrenadores a dicir, soltadevos. Ten pasado, pero é raro. A ver, polo que me tes dito, o sea, é un deporte bastante limpio no sentido de que os árbitros e tal son bastante estrictos, non? De que é moi fácil que te expulsen. Xa. De que... Sí. O sea, ti É non rollo- podes responder, o sea, ti respondes e esa cancha amarilla. Claro, ti non podes Claro. facer isto, ti podes dicirlle, tío, pero si, sabes, o sea, moitas veces, moitas veces xa entre os xogadores se te aclaras, pois eu que sei, ti moitas veces foi fora e o árbitro di foi dentro e o outro di, non, foi fora, e dache Xa. razón a ti. Bueno, Normalmente pero pasa todo eso. cousas civilizadas, entendo. O sea, Sí, ao final non ten é... nada que ver co fútbol, joder. Xa, Claro. sí. Sabe, Bueno, que ao son un final pouco os é o que valores do pensamos. deporte, creo eu, ao final. Sí, joder. O sea, é un- Hai que ser legales. Eu aprendín a aprender que me sentou genial e eso. Pero bueno, o tema do nerviosismo que te decías ante un evento importante, pues tío, eu non teño ese recordo de decir, dios, que malo pasei. Sí que recordo estar, joder, nervioso, pero ao Bueno, mesmo tempo... nervios ben, non? Nervios De decir, ben, de nervios estar en ben, tensión. E sacando, Sí, sobre todo, que é o movimiento que máis tempo para pensar tes, sacando de temblar, pero non de vivilo como unha experiencia horrible de decir, non quero vivir isto nunca máis. Xa, Non o faría. Xa. Eso, como estás acostumbrado a competir, compites. Si de repente empezara de mayor, hostia, igual sería máis complicado adaptarme a eso, pero como levas toda a vida aí, pues sin máis, estás adaptado. Estabas falando antes de que estuveches, o sea, de que tuveches épocas de que estabas como entrenando con dolor e este tipo de historias. Entonces, o sea, gustaríame tratar un pouco ese tema, non? O tema do dolor é o tema de que tes, o sea, tes comentado a veces algunha cousa que me ten parecido interesante sobre o dolor na infancia, non? Rollo, as caídas que temos, eso todo, o sea, como nos moldea ese tipo de sufrimiento, a ver, entre comillas, tampouco non non joder, amputarse un brazo, por supuesto. pero Xa, refírome xa. de ese tipo de dolores de superacións, o sea, como influen Un bimbiazo. a largo plazo? A ver, eu tuve un dolor porque era algo como moi mecánico. Eu tiña unha inflamación aí, provocaba o dolor, pero eu é que me dedicaba un segundo a pensar en, ostra, que me doi, que putada. O sea, eu Xa. simplemente decía, quero ir a entrenar esta tarde. Só pensaba eso. Era o teu E se ese máximo- dolor me permitía entrenar, a mí dame igual ter dolor. O sea, Xa. é que me dá igual, o sea, como se me dá toda a puta vida. Eu mentre me deixe facer o que quero, Sí. era un pouco ese, de pequeno sempre pensaba nese sentido, en plan, bueno, dóime, pero pude entrenar ben e ganei non sei que me importa. Entonces, Sí. bueno, xa está. No meu caso foi así. Entonces, no meu caso, meus pais non me protegeron nada, que é o que íbamos, que bueno, a nivel de cando se desarrolla unha persona desde a infancia hasta ser adulto, Sí. pues hai moitísimos factores que influyen despois a como vas a ser en canto a sensibilidade de adulto, en plan, de como vas a percibir as experiencias, como che van a afectar as experiencias. Eu vou falar do dolor, pero isto pasa, pues tamén, pues eso, como falamos antes, ansiedade, depresión... O sea, a nivel todo eso. psicológico, En plan, ¿no? tío, O sea, que aprendes, eso, chamaselle, bueno, Gifford, que é un puto crack, chamáballe modelo de organismo maduro. Entonces é como, ti como organismo maduro que eres, pues, que vai afectar en como vives as túas experiencias? Pois vai afectar
como te educaron, as experiencias que tuveras, experiencias pasadas, tanto positivas como negativas. Si, eso, en plan, todo eso, a cultura, en plan, hai culturas que se toleran máis unhas cousas que en outras, a sociedade, os amigos que teñas, o apoio que teñas, o sea, todo eso vai influir en como ti vives unha experiencia de traumático, o sea, pode ser vivilo moito máis traumático do que debería ou que ti non intentares cando é unha cosa bastante heavy o que che está pasando ou eso. Entonces, digamos que cando se desarrolla este mecanismo, tamén despois hai mecanismos fisiológicos que van a facer que ti poidas modular mellor a nocicepción. É que aquí estou metendo xa en... No, pero explico, o sea, eu penso que me parece un tema bastante interesante, porque ao final, sabes... A mí ainda non me estás contando nada novo. É que o dolor é algo que ao final... É super complejo. A ver, bueno, sigo un pouco por onde estaba. Sí. Cando te estás desarrollando como ser humano, pois, como se afronten dos pais a caídas que ti teñas ou a fracturas que ti teñas ou a actos que ti fagas ou tal, como se afronten ou que amenaza lle den a esas situacións van a facer que ti de adulto lle des esa amenaza tamén ou lle des menos, tamén depende se lle dá máis importancia ou menos. Entonces, antes a xente en general, os chavales pasaban delos como da puta mierda, plan, Por eso son marduros. o sea, nosos pais tirábanse pedras a nadie lle importaba, comían terra. Bueno, pues está, a tope. Entonces, eso, ao final, tuvieron que desarrollar eso, os sistemas estos que se encargan de modular o dolor, tuvieron que desarrollar moito. Entonces caían, trepaban árboles, caían, xa está, dábanse unha hostia, seguían xogando, nadie lle facía caso. Entonces, eses sistemas de que modulan o dolor, pois é como que cando se desarrollan. Entonces, é cando máis potencial teñen de desarrollarse. Depois de adulto tamén podemos cambiar cousas, ¿no? Pero esa xente que de pequena foi super bruta e tal e cual, pois seguramente teña menos probabilidades de sentir esos dolores crónicos ou esas patologías que se poden definir como fibromialgia e tal e cual. Que, bueno, que tamén aí entra un factor genético moi importante. Pero por que é a fibromialgia, por exemplo? Espera, pregunta por pregunta. Entonces, o que falamos antes de que se nos xunta o dolor e nocicepción. A ver, a nocicepción é o que se entende polas señales que mandan os nervios, que é o que entende todo o mundo que cree que é o dolor. O dolor é unha experiencia. O sea, o dolor non é as señales que mandan os nervios hacia arriba e que ti interpretas. O sea, eso son a nocicepción. Entón, ti, é típico que te faz un corte no dedo e que non te enteras. Sí. O sea, aí hai nocicepción. Aí sí que esos tejidos están recibindo ese estímulo, están levando hacia arriba e ti despois, o a teu cerebro, a tua fisiología, tamén esta dorsal, poden decidir de que ti experimentes eso como doloroso ou non. Pero a nocicepción está aí. Xa, o sea... Entonces, tamén o que pasa moitas veces, pues, típico accidente de moto, que che cortan unha perna e que en ese momento a persona non siente dolor. Que cojones pasa? Non hai nocicepción? Home, claro que hai. Todo eso está, vamos, respondiendo que te mueres. O que pasa que nesa situación, nese contexto, con esas, o sea, nesa situación en concreto, pues, ese corpo decideu que nese momento non era útil ter dolor. Xa. Entonces aí os mecanismos que se encargan de modular o dolor estaban a tope, o sea, pain off, que non exista, e despois xa aparecerá o dolor cando estés a salvo ou cando te salves ou cando morras. Buah, que locura, non, cabrón? Claro, o dolor funciona así, o sea, o dolor é unha experiencia que ti vives e pode ser modulado por 1 millón de factores. E por un millón de causas e tal. Entón, se ti estás nun contexto que fuche super protegido de pequeno e que ao mesmo tempo tes unha genética que xa fai que o teu sistema ese non funciona demasiado ben, se xuntas todo eso, pois é bastante probable que ante estímulos mínimos que non teñan por que ser dañinos, ti sufras dolor. Claro. É ao revés, non? Que ao mellor teñas estímulos de dolor que sean totalmente... É ao revés. Claro. E ti tamén podes adaptar, según o que ti fagas, podes adaptar o teu sistema a ser máis resistente ou non. Entonces, por exemplo, nos atletas que entrenan ejercicios de resistencia, digamos que aumentan a resistencia ao dolor, está moi curioso, e nos atletas que fan ejercicios de forza teñen un umbral máis alto hasta sentir dolor. Non sei se me explico. Sí. O primeiro é que aguantan o dolor máis tempo que outra persona. Xa, é outro que ten un pico de dolor máis alto. O segundo é que tardan máis en sentir dolor. Entonces non. Sí, eso. Sí. Isto está ben. Es un... É que é moi complejo. Estos son cosas moi complejas, pero por eso. No, pero está pero sí, é que joder, quedou claro. Claro, enche unha persona con dolor. Dios, hai tantísimos factores que poden influir en eso. Pois eso. Que situación teña el, o sea, moita persona o típico que che veñen, bueno, que miña nai xa estaba mal da espalda, entón ti xa queres que non vas a mellorar, entón xa tes un factor de mal pronóstico, diste, ten expectativas de mierda, entón ou contrario, esa persona veu contigo xa outra vez e ven por outra cousa, pero como xa lle funcionou contigo outra vez, xa ven que as expectativas de que vai a mellorar. Entón eso é, vai mellorar mellor, o sea, vai mellorar máis contigo. Claro, ti algunha vez expectativas positivas. E aquí é onde entran en xogo todas as pseudoterapias. Pseudoterapias. As pseudoterapias, pois eso, Reiki, todas estas terapias que fumar se porros. poden aproveitar, osteopatía que aquí me tamén movidas, pero bueno, todo No, esto... pero hai que mollarse, porque ao final, o sea, son cousas que eu creo que é necesario saber. Esas terapias fan algo, pois moitas veces sí, moitas veces van a ter un efecto real, pero por qué? O sea, polo que che din eles que van a facer,
Pois igual non. Igual é por toda esta cosa compleja que estou dicindo de que moitos factores poden influir na modulación do dolor. O tema é, funciona a largo plazo? Que sei o que no que me guío eu. Ve unha persona con dolor lumbar e pasa un ano e esa persona cambiou a vida. Pois entonces é que sirves como profesional. Si solo cambia a corto plazo por 1000 historias que poden afectar aí, pois igual... Incluso pues, efecto placebo, tío. o efecto placebo. Sí, O efecto realmente. placebo é un efecto que todo mundo aproveitamos como fisios e como sanitarios. Ti tratas ben a persona, sorrís e dixe que vai ir de puta madre e pasas ben contigo esa hora e seguramente mellore. Xente que non faga nada. Se chega a ti vos cara de asco e dis, Eso, mala pinta, non? Os factores de mellor pronóstico que hai ahora mismo é a actitud da persona en casi todos os casos. É se vai a cumplir o plan de tratamento ou non. Da igual que o plan sea adecuado en casi todos os casos. É como... Claro, é moi loco. tratar a unha persoa que realmente non teña nada moi grave, pero que a súa actitud sea moi depresiva, o sea, ten que ser, o sea, é moi complicado, entonces. Sí, Claro, ¿no? bueno, moi grave, depende, que é a gravedade? Claro. Nah, pero sí, que é refírome- unha cousa que agrava. Claro, de un factor, o sea, imagínate unha persona que che chega con un dolor nun brazo que tampouco, sabes, Que non asocias a un daño real grave. Eso me refiro, claro, é que cóstame dicilo con palabras Sí, técnicas. sí. Pero xa me entendiches. Sí, por supuesto. Ese ten unha actitud moi depresiva, ten por que ser supuesto, jodido. ou unha persona que se fixo daño levantando un saco, Sí. esa persona vai ser moi complicado mandarlle un peso muerto que confíe. En plan, este tío que cojones Claro. me está mandando. O sea, están mandando facer o mismo co que me jodín, ¿no? Claro, É un pouco... a non ser que lle expliques ben, que lle digas, mira, este é un gesto que non é lesivo, que lesionaste aquí porque seguramente tiñas menos capacidades do que ti pensabas. Xa. Ese peso pues, lesionoute, pero temos que conseguir que ti seas cada vez máis capaz en este mismo gesto. Aí onde entra un bo profesional. Claro, ao entonces final. a educación, o que falan ahora que está super de moda, de educar o paciente, de empoderalo, de que se atreva a facer Sí. cosas, de ir expoñendo situacións que lle generen unha certa amenaza, pero non demasiada. Entón, ao final é como que falamos da competición. Ti un paciente que ten dolor, ti o que tens que facer é que pouco a pouco esas amenazas que para ele eran imposibles, que pouco a pouco se vai adaptando e que sin que sea traumático. Ese é un pouco o rollo. Pero bueno, o dolor é moi complejo e nada, podes seguir. O sea, no, estaba guai que seguir co tema, por exemplo, que decía da fibromialgia, o sea, que, Sí, que eu non é sei o que é. exactamente, porque ao final é unha cousa que a xente tiña como era moi difícil de diagnosticar, rollo unha cousa que, porque realmente ti se rompes unha perna e vas ca perna escallolada e se che ve, a xente confía, non? Di, pois sí que lle doi a perna. Pero se tes un dolor crónico ou tal que non se ve, a xente é como que aí che fai entra, menos caso. aí entra en xogo a parte de que por encima fanos sentir mal. En plan, Claro. esa xente non ten culpa, tío, joder, esa xente... Pero, o sea, que é Que é a realmente? fibromialgia? A fibromialgia, basicamente, é unha... bueno, é un nombre que lle dan. É unha putada. Ten tamén dolor complejo persistente, ten formas de chamalo distintas, o que sea. Basicamente, a día de hoxe o que se fai é, pues ves un pouco o contexto, non? Dolores que son como moi cambiantes, difusos, que varían bastante, que duran máis un certo tempo. Si despois o que se fai é que se valoran uns certos puntos, é dicir, certos puntos do corpo, Sí. e valoras cantos puntos doen cando tocas. É un pouco así, o sea, é un pouco, bueno, en plan, No, pero tes sí, fibromialgia. sí. A tomar por culo. Estás aí nese saco e non me toques os huevos máis. Xa, En xa. plan, funciona moitas veces así. Moitas veces, moita xente está diagnosticada de eso. No. E moitas veces sí que é un paciente moito máis complejo que xa aí, sabes, entran moitas cousas en xogo Sí. e que o poderías chamar así. Ou podrías decir, pois sí, é un dolor bastante nociplástico, que como se chama ahora, pois que é un dolor que está funcionando bastante mal, o sea, está avisándolle de que hai un peligro cando realmente non o hai, que é Xa. como se suele chamar. Amigo. Entón é como, digamos que son dolores desadaptativos, que non lle axudan a nada a persona e que non está tendo ningún tipo de función ese dolor, non lle está axudando a persona, non é que teña nada que recuperarse, simplemente é unha alteración dese sistema. Entonces son personas que o seu sistema de modulación do dolor non funciona demasiado ben. Non se sabe exactamente por qué, non se sabe, O sea, isto é como Xa. tipo de paciente que metes nese caixón, pois eso, é un pouco como colon Claro, irritable. e tampouco non ten ningunha É un pouco- solución, nin É como un pouco ningún- colon irritable. Sí que hai formas de paliar un pouco. non hai unha cosa que digas, faz Non hai esto. unha cura, Non hai digamos, cura. pero non hai sí cura. que- Pero hai formas de que a xente recupera un pouco a súa vida. Joder, nós ali temos, na clínica temos moita xente que está diagnosticada de eso, é o que vos falaba antes, de ti, pois van confiando en ti, van confiando no proceso, valos expoñendo con ejercicio, valos tal, van cambiando hábitos que teñen, van cambiando creencias, porque ti ao final non é solo o que ti sintas, ti tes dolor, nada che fai puto caso, sínteste mal, porque dinche que é porque que non é real, que non é unha patología real. Xa. Real é, o sea, que terá que ver. Se che doi, O sea, é real, claro. Pa ti é real, o sea. É real, porque é unha alteración do sistema de modulación do dolor. É unha alteración fisiológica O tamén. sea, e poden chegar a rebaixar o nivel de dolor moitísimo con unha boa guía. Poden. Eso non é tan relevante neste caso. O sea, canta máis atención lle des ao grado de dolor, peor. Neste caso é sempre intentamos enfocarnos en que cousas é capaz de facer, que cousas non.
En plan, ten unha vida normal esta persona? Sí, pues entonces, mira, de puta madre. En plan, Xa. ela é capaz de traballar, de cuidar do que sea, de ter unha boa relación cos fillos, e de facer todo o que necesitan, e de ter hobbies que lle gusten, e de sentirse feliz a pesar do dolor. Pois nese caso, moitas veces, cando xa recuperas todo eso, o dolor tamén ao mesmo tempo disminúe, moitas veces. Xa. Que despois vas a ter picos de estrés por calquera cousa que che pasa na vida e teñas outra vez unha recaída, pois seguramente. Ao final, pois moita xente debido ao estrés crónico peta a nivel de dolor, outra xente peta a nivel de colon irritable e cagas encima, outra xente peta a nivel de que lle dan tinnitus, outra xente peta, o sea, son distintas formas que indican que o sistema está colapsado, en plan, que algo vai mal. de que petas por un lado, petas por outro, por qué? Pues seguramente sea por 1000 factores, non só por un. Entonces, nestos casos sí que sueles encontrar a xente que está tendo unha vida ou un momento difícil que non está sabendo manejarse, que ten creencias de que se fai a facer daño con todo, que ten quiniosofobia a moverse, que ten fobia a moverse porque pensa que se vai facer daño. Sobre todo estas creencias é máis complicado, porque ti unha persona que se fixo realmente daño agachándose, é moi complicado que se consiga agachar e que che faga caso a ti porque a ela lle doi, ou el lle doi. Claro, que pareceme super difícil, o sea, como ao final se te volves sedentario, sabes? Se te volves unha persoa, eso, que tes medo a lastimarte, que tes medo a empezar a facer Pero algo. normal. Como, o sea, arrancar de cero. Arrancar é difícil, claro. O sea, confiando no profesional que che eduque, que che sobre todo que che fale tamén de que vas a ter recaídas para que cando che veñan non teñas unha sorpresa. Claro, non digas, bueno, que vai confías en fatal. él, pero claro, hasta que punto confías? Por eso tens que ganar-te ti. O sea, é complicado. A adherencia ao tratamento é complicado nestes casos. E que porcentaje dirías ti que eso, que cando che vai alguén ali á clínica, que dirías, isto é un dolor crónico, non é físico, sabes? Pois claro, é que é moito máis complejo, porque os dolores, ti rompes unha perna e vas a ter unha parte de psicosocial, o sea, vas a ter unha parte de rompo unha perna, xusto iba a competir o mes que ven, me cago en Dios, que ansiedade me está creando isto. En todos os, non é un dolor único, o sea, non é que exista córtome aquí e dóime porque me cortei aquí. Vai a influir todo o contexto en todos os dolores. Xa. O sea, non hai 100% un dolor nociceptivo, 100% un dolor nociplástico. Xa, vale. O sea, como Sí, entonces, en todos os dolores influi un pouco eso, en todos. Entonces, pero moitas veces sí que te podes guiar, pois que, bueno, por certo, casi todos os dolores de fibromialgia, casi todos debutan por un daño real, fisiológico. O sea, pues pode ser que teñas unha crisis lumbar e a partir de aí non teñas unha recuperación adecuada e empecen estas mierdas. Pero é moi difícil que empece sin máis. Vale. O sea, claro. Entonces, bueno, pero tamén é a cuestión esta hereditaria, non? Un pouco. claro, que... o sea, o factor genético influe moito. Sí. O sea, é como hai xente máis guapa, máis fea, pois hai xente que ten un mellor sistema modulador do dolor e xente que peor. Hai xente que incluso non ten dolor, que non ten a capacidade de sentir o dolor. Pero é unha enfermedade real, non? É unha enfermedade. Sí, eu vi nun house. Unha unha tipa que putada. tiña unha témina, déficit de vitamina B12, acórdame a min, que hai que ver. Esa é unha A ver se vos enterades. Esa é unha putada, porque eso, Sí, tío, no. o dolor é algo que te axuda a sobrevivir. O sea, que está aí para Xa. axudarche en casi todos os casos. Entonces, casi sempre hai que facerlle caso ao dolor. Entonces, claro, unha persona que ten un dolor que non se corresponde demasiado co nivel de daño que hai no tejido, pois é moi complicado porque a experiencia é real. Ela non, o sea, digo ela porque son casi, o sea, son un porcentaje maior de chicas que de chicos. Sí. Pero E aquí se podrá ver iso, o sea, eso ten unha explicación, factores atopouse psicosociales. algo. O sea, pues pode relacionarse moitas veces, o sea, podemos relacionar un pouco ca sociedade, pues cuidadoras, o sea, as cuidadoras, este é un dato moi interesante, curan non sei que porcentaje máis lento que a xente normal, porque están nun estrés crónico mantido. E digamos que o sistema que se encarga da curación e de generación de tejidos funcionan menos eficientemente. Buah, que gore, non, O sea, cabrón? o estrés crónico non deixa que te cures, non te deixa dormir, non te deixa recuperar, empeza a haber fallas en general a nivel fisiológico. O estrés crónico é muerte, tío. Tío, non estamos feitos Muerte, para vivir no Vou contar unha capitalismo. historia das ratas. Vou contar unha historia das O ratas. sea, eu viña aquí agora mismo, estou no suelo. O sea, o do estrés realmente, o sea, descubreuse porque nun experimento un tío pensaba que descubrira unha sustancia nova sin máis, isto non me acordo moi ben como era, non? Entón, o que fixo foi, xuntou varios grupos de ratas, era o sea, era top este tío, era un científico top. E empezou a pincharlle ese líquido. E dixo, hostia, empezaron a morrer un porcentaje de ratas. Pois, sei, un 12% de cada grupo de ratas que tiña. E dixo, hostia, verás que encontrei un líquido que te cagas. Entón fixo o control. Entón fixo mismo, pero con sustancias inocuas, sabes? Pois con agua ou con non sei que mierdas. E veu que morría o mismo porcentaje de ratas. E dixo, mierda. En plan, non era por eso. Pero siguió estudiando e dixo, hostia, por que morren este porcentaje de ratas? O sea, por que cojones está pasando aquí? Entonces, deuse conta de que era o estrés de manipular a rata e de pinchala a que acababa facendo que por úlceras gastrointestinales e demais morreran as ratas. Entonces, despois dixo, vale, pero é só por estrés psicológico ou pode ser por un estrés físico? Entonces, puxo as ratas en un sitio
que tiña moito calor e ratas un sitio que facía moito frío. E o mesmo porcentaje de ratas acaba morrendo. Entonces, digamos que ti, unha persona, ou en general un organismo, tipo a certos niveles de estrés, vai haber xente que tolere Sí. e vai haber xente que pete. Entón é como, ao principio, ti adaptaste a ese nivel de estrés. O estrés non é malo, é unha resposta tamén fisiológica adaptativa en casi todos os casos. Ti, si tengo outra un león, me cago en diola, tens que poñer, o sea, tens que parar o sistema intestinal, tens que parar todo e poñer os músculos a tope para salir correndo, sabes? Xa. Que pasa? Que se ti te estresas así cando vas a traballar pola mañán todos os días, Desgastar. Eso, o resto de sistemas que se encargan de recuperación dos tejidos, de tal, de cual, é cando non fan nada. Entonces, Sociedade de cristal confirmado, eh? de cristal no, todo o contrario. O sea, antes era moito menos estresante, todo. Bueno, eso Antes non tiñas pouco un máis ritmo, relativo, non tiñas un ritmo de vida así. Antes tiñas picos, o sea, non pasa nada con ter un pico de estrés. Xa. Unha persona é capaz de estar un mes estresada. O tema é que si se mantén eso anos. O sea, que actualmente a sociedade está moito máis estresada que antes. Tens entende? moitos máis estímulos, máis Moitos probabilidades de estresarte. moito menos ejercicio físico, que é un protector que te cagas, un neuroprotector que te cagas, e da saúde mental tamén. Entón, antes casi todos os traballos eran físicos. Sí. Ahora mismo, moitísima xente está sentada 8 horas ao día nun ordenador e non ten esa parte. O sea, claro, como repercute? Que iso é tamén unha das preguntas que nos estaban facendo. O sea, como Moitísimo. repercute estar sentado todo o día traballando, o sea, diante dun ordenador? A nivel físico, sí. sobre todo o que máis pasa é que por exemplo, a nivel de cuello, trapecios e tal, que é o que a xente máis suele notar, é que vas a ter un certo grado de hipoxia, é dicir, ti ao final, ao non moverte, a estar sentado na mesma posición, vai a ser un estresor eso, grande para esa musculatura, vai a ter unha certa hipoxia que depois vai a crear unha acidosis, que vai a crear un certo dolor. Entonces, a nivel tejidos, é chungo, é un estrés. Entonces, as sillas ergonómicas o que fan é engañar o cerebro para ser capaz de estar máis tempo nesa posición. O sea, pero hasta que punto é, o sea, que habría que facer para solucionarlo un pouco? Claro, Hasta que punto é estar ser completamente recto sentado, fatal, o sea, que, fatal. O sea, tamén. Postura ser, hostia, en serio. Pensei que, claro, No, a ver, claro, a mí, é como o sea, é como estou comentado. nun mundillo de fisio, isto é como normal, pero todo o mundo Joder, pensa pero sempre te din, séntate claro, recto, sí, chaval. esa é unha puta mierda. En serio, sí. Eso non é así, eso non é así. Eso que hai que estar nunha posición perfecta, tal, quieto, erguido. Que mierda é eso? O sea, xa tes un sistema que te vai avisar de si te estás facendo daño. Xa. Entón, xa tes, o dolor xa está aí para O sea, avisarte. séntate como cansado dos collóns e cando che doia, para. Séntate como sea cómodo para ti. Xa está. Non é, aparte vas a ir movendo. O sea, ti pos un timelapse de ti dormindo e non paras de moverte. O sea, o corpo necesita eso, necesita ese aporte de movimiento de sangre a musculatura. Entonces, un llamamiento para todo Dios. Non fai falta ter unha postura que sea perfecta. Cando vos digan no instituto, séntate ben, tienes que buscar a unha postura que sea Aprende, cómoda mira para o ti. de Caruzo e Tienes que buscar unha postura que sea cómoda para ti e despois tes que, o que se está dicindo ahora, é que hai que intentar facer estas píldoras de ejercicio, o sea, de movimiento, poden ser, pois, eu que sei, movimiento de hombros, unha sentadilla, salir a pasear, tomarte un café, ir fumar cada un unha petillo. hora, cada 50 minutos. É que se recomenda ahora, en plan, intentar cada hora darlle un respiro a ese corpo. Xa. Pero que pasa? Moitas veces é imposible. Xa. Sí, no, Está bueno, bien, claro, está bien. diga que eu xa tiro todo polo político. E dille aos putos empresarios que va a salir unha hora. Entonces, eso, a nivel estrés, eso, antes, joder, o sea, era como moito máis traballo físico, eso para empezar, e despois o ritmo era distinto, sabes? O sea, canto antes estamos falando? Claro, depende. No, pero que realmente Fai 200 anos. eu creo que nin 200 anos, eu creo que hai 60 anos xa cambiaba totalmente, Sí, porque a vida pero que fai tiveron, 20, tío. Sí, a vida que tiveron meu, o sea, Claro, meus abuelos ou cando nosos xente teletraballaba, moi pouca. Claro. Pero bueno, Tío, cando se tiña un ordenador. Pois é eso, en plan, pues, despois o tema, joder, o tema da sobreactivación, ou como queres chamarlle, de eso, videoxogos, redes sociales, todo eso, Xa. pode non ter un parar. A sobreestimulación, todo continua, non? Sabes, O sea, o de estar todo o puto día aí enganchado e tal. Que non digo que sea o sea, eu non me meto en si é malo psicológicamente ou non, digo que a nivel físico, sabes? A nivel físico, a nivel de estrés. Eso. A ver, Entonces, a nivel de estrés, que che pode axudar ante isto? Porque ao final isto non vai a cambiar. Isto é así, é o que hai. Aquí temos por aí unha pregunta. Ah, sí. Pero entonces, bueno, non sei se entendí ben, pero entonces sentarte cómodo É o mellor. Para ti sentarte, sí, para ti sentarte cómodo, por exemplo, estás seguido sentado encorvado, non provoca que teña despois unha mala postura corporal? Aquí entramos. A ver, non sei se estás coitando, o sea, o que están preguntando eso, se sentarte cómodo para ti, que a veces para nós cómodo é estar totalmente encorvado, se che crea unha mala postura corporal. É que é mala postura? Claro, é que despois hai patróns de cada persona. Pois hai xente que ten unha postura máis erguida, unha xente que ten un patrón un poquinho máis de ombros redondados hacia adiante, que é o que sempre tes unha mala postura, que estás todo enchupado, non sei que, non sei canto, vale. Eso sí que moitas veces asocia a un déficit en canto a
da forza que teñas a musculatura ou a mobilidade que teñas a musculatura, eso sí que, joder, eso sí que pode ter unha certa relevancia despois en outras cousas, pois sí que ten unha certa... Pero ten que ver realmente. O sea, ten unha certa a postura relevancia o grado de forza de mobilidade que teñas na zona dorsal, que é o que está falando aquí. Ahora, ti por ter na túa cabeza que tens que estar recto, vas a estar recto? No. E vai axudar a estar recto? Tampouco. O sea, ti, si estás recto, pero non fas el huevo, non haces ni el huevo, da igual que o recto que estés, vas a estar na puta mierda. Despois como, o sea, as vías que se encargan de manter a postura son inconscientes. Ti, tu nai cando che di, ponte recto, rapaz, que eres un tal, non, que, ainda que queiras, ti non vas a ser capaz de estar así porque che di tu nai. O sea, porque te olvidas. Al final, cómodo. Ti cada canto tempo recomendarías eso? Facer unha pausa de... Imagínate, eu estou traballando... Cada 50 minutos cada hora. Cada 50 minutos. É unha pausa de canto, máis ou menos. Nada, ten que ser 2 minutos, 3 minutos. Facer algo de mobilidade... O si eso, despois facer un descansito máis largo e dar un paseo en vez de estar sentado, o sea, dar un paseíto. Claro que supoño que chirá tamén bastante xente a consulta un pouco por cousas deste tipo, non de, buah, que teño un dolor de espalda horrible, un dolor de cervicales terrible, non sei que... Moita xente o asocia a estar sentado. Despois, que tamén, quero decir, ti que lle dirás, móvete, cabrón. Eu fago agora mismo eso é morro. Fago agora mismo de estar sentado 8 horas, é morro. Que pasa? Que tamén te vas adaptando a eso. É dicir, entonces, bueno, a xente que está moi acostumbrada a eso, pues vai tolerando ben. Que pasa? Ten un pico de estrés por traballo, por fillos, por non sei que, non sei canto, de repente din, esta semana non podo que puta vida. Porque é eso, porque o teu corpo non se está recuperando. O sea, o teu corpo non está funcionando como debería. Tío, por que nos doe a espalda a todo o mundo? O sea, aínda que seas un albañil ou un oficinista. A todo o mundo. Joder, tío. Claro. A ver, tío, é o mítico que lle doe, sabes? O dolor máis común, non? O normal é que lle doia menos a espalda. Eso é normal. O que teña un pico de dolor porque se quentou subindo ladrillos, pero que sea menos prolongado no tempo. Eso é normal. Despois sí que, joder, pues por lo que sea, podes ter unha lesión, pues podes ter un disco lesionado, puedes ter artrosis, aí entran factores entran factores genéticos, entran 1000 factores. Ti podes estar lesionado e podes estar jodido, podes ter unha enfermedad, podes estar jodido. Ahora, o normal é que as profesións que tenden a ser activas, esa xente teña menos predisposición a ter un dolor máis tirando a crónico. Máis de 3 meses. O sea, ahora falando de que estamos tanto tempo parados e todo o tema, o sea, que recomendarías ou que tips, digamos, poderías dicirlle a algunha persona para que empece a facer algo, a moverse? Xa entrando en tema un pouco de mobilidade, deporte... Que pague. Sí. Esta é unha cosa, son así, pero, tío, o sea, como hai distintas cousas. Sabes, de pasar de ser unha persona totalmente sedentaria a ter unha vida... Eu quero empezar a facer ejercicio. Quitarnos esas excusas, non? Quero empezar a facer ejercicio, pero non me gusta facer ejercicio. Odio todo o que teña que ver con facer ejercicio. Sí, que é moi común, sí. Pero porque 90% da población. Facendo ejercicio, podo estar no sofá, pero porque me maltrato así. Sí. O sea, entonces, o que tens que empezar é, o sea, o que lle recomendo a xente é, mira, o sea, digamos que o que recomenda a ONU, bueno, non sei, o que recomenda a Organización Nacional... OMS. Organización Mundial de Salud. A ONU seguro que tamén. Perdón, eso. Menos 3 puntos. O que recomenda son 90 minutos de ejercicio de intensidad moderada. 90 minutos a semana. Pero eso é como un mínimo. Pero é moi realizable, non? 10.000 pasos ao día, decían. Recomiendo. Pero eso fai no calquera. Eso los cojones. No, bueno, 10.000 pasos. Eso non 10.000 o fai pasos, nadie. Que a vida que levamos 10.000 pasos. Eso non o fai nadie. Se puxeches algunha vez unha pulsera contabilizadora de pasos... No móvil é moitas veces chego. Claro, moitas Cando veces vou polas vacas. pero ten que ser como mes. mínimo eso. Entendes? Debería ser, eso é o mínimo recomendable. Claro, canta xente chega a este valor? Pois, sinceramente, moi pouca. Que igual é andar 5 km ao día, menuda chapa. Eu que recomendo é, basicamente, dame igual que actividade sea, o que menos che disguste. Sí. O sea, non te metas a piscina se non che gusta. Nada, si odias nadar, non te metas. O sea, tens que buscar a actividade que menos che disguste, ou que máis podes chegar a disfrutar. Que hai xente que nunca vai disfrutar do ejercicio? Pois é verdad. Hai xente que nunca vai disfrutar do ejercicio. Miña irmán, por exemplo. Sí. O sea, miña irmán obligouse a empezar co ejercicio. Las dos Españas, Isto é increíble. Ela disfruta do baile galego, por exemplo, eso teno xa ganado. Entonces xa... Bueno, igual é un pouco máis social tamén, non? É super social, entonces claro. Tens que encontrar, cada un ten que encontrar o seu. Entonces non todo o mundo lle gusta o mismo, da igual. Si che gusta bailar, baila. Si che gusta zumba. O tema é móvete, dame igual. Entonces o tema é, ti empeza con algo e sobre todo, si partes de unha base sedentaria total, paga unha hora tal día e todas as semanas a mesma hora. Todas as semanas a mesma hora. Creas un hábito. Entonces, partindo dese hábito, por eso Pilates funciona tanto tamén. Porque é unha actividade que a xente a ten como, bueno, vou ali e... Fixéchesme unha pequena muestra varios días e non é como pensades, Pilates. Claro. Entonces, petas como un animal. Depende de onde vayas, non? Pero bueno, claro. ti
pues ten esa idea de que o pilates non te vas a hacer daño na espalda, porque claro, non vas a coller pesos, entonces esas creencias que ten a xente, ainda que sean erróneas, pois bueno, é como que, digamos, é un campo super guai para empezar a facer ejercicio con Eu recomendo, o sea, é moi divertido, realmente. En sí que é pilates, porque o pilates que dis, sí, o das vellas van ali e menéanse. Entonces, bueno, empezo ali e tal. A xente como que está moi aberta a empezar con pilates, porque todo o mundo asocia, os médicos, os sanitarios, os que máis, plan, vaite a pilates ou vaite a... No, solo pilates. Tens que ser solo pilates e aparte máquinas. Se colleches un negocio bo logo aí. Os médicos din, solo pilates e máquinas, porque tes 3 hernias e vas te reventar e vas a acabar nunha silla de rodas en 10 anos. Sí. Aí está o nocebo, que a xente di, non me jodas que vou quedar silla de rodas. Bueno, aí xa se lía pardísima. O nocebo non quero entrar aí, pero bueno. Entón, o pilates é unha boa opción, opcións así, pues que sea sobre todo que sea progresivo, pues si estás tan inseguro con as túas capacidades, pues incluso podes empezar con unha persona solo, pois co teu físico, co teu preparador físico, co que sea. Sí, porque a veces tampouco tamén é o medo de, non me vou anotar ao gimnasio porque igual fago ridículo. Claro, é verdad. Oye, é verdad. sí, o sea, o que é moi complicado é que ti, como sedentario, empeces no gimnasio. E aguantes no gimnasio. Pero ti que vas a facer? Si non tens nin idea de por onde empezar, non tens nin idea de que facer, nin que ejercicios, nin que intensidades. Seguramente vayas unha semana motivadísimo e digas, que cojones fago? Claro, igual ainda que chego o entrenador ali e che faga unha lista, non? O sea, ti, si partes da base, o sea, si partes de non facer nada, o que tens que facer é algo. O sea, que a nadie lle importa que sea o mellor. O sea, tens que facer algo. Entón empeza. E se podes pagar mellor, porque eso axuda moito a adherencia, pagar. Claro. Hombre, Ao final hai que atacar o bolsillo. Non me sobran os cartos, Iso é- non me Bueno, jodas. tamén te digo, eu pago se quedo na casa, quedo Tens que tranquilísimo. pagar e ter un horario fijo. Xa. Un horario fijo. Bueno, igual tamén se pode ir con outra persoa mellor, en plan, Sí, outra persona que máis eso sí como a ti, que que a te mí obliga. funcióname, sí. Imagínate, imos Ir cun chocas colega. máis eu e digolle, tío, levántate do sofá, hostia, que iso toca tal. Sí, Ou pero dímelo outro ten que día, salir a ver, de un, espabilate. ten que salir de un. Xa. Ti podes empezar con outra persona, pero Xa. Valo acabar abandonando se non tes hai que esa, decir, non? mira, vai tomar polo cu, porque eu para tirar por ti todos os días paso. Xa. O sea, ti ten que salir de un e di, mira, quero empezar a estar máis saludable. Entón, ti empeza por aí. Que despois, que é o que suele pasar, despois vas disfrutando esa hora. Pois al principio ibas en plan, joder, teño pilates, tío, non me jodas. Que pereza. E depois diste, mira, pois levo todo o día quieto, tío, apetéceme moverme un pouco. E depois O sea, dis, pois vamos meter tamén a probar a andar trotar un rato o día. E depois dis, vou probar a facer non sei que. Entón, pouco a pouco vas meténdote máis actividades, valo disfrutando máis, ou veste que vas sendo capaz, porque a xente ten a sensación de que nunca vou ser capaz de facer eso. Depois vas dando conta que sí, entón di, hostia, pois vou empezar a meterme en isto, vou empezar a meterme en isto. Aparte, eu creo que ao principio avanzas como moi rápido e che dá ese feedback super positivo de decir, guau, que ben me sinto que conseguín facer algo que o sea, creía a impensable. mí venme personas que non son capaces de facer unha sentadilla. O sea, moi heavy. O sea, pero que son personas que son, en teoría, sobre o papel, sanas. Buah, tío, pero E veñen personas que non son capaces de facer 10 segundos de puente glúteo. Xa. O sea, son casos que non son capaces de tumbarse e levantarse. O sea, pero isto é... Isto, vos flipades, pero é Sí, que isto realmente. pasa así. Xa. Así. A ver, porque Entonces- claro, nós ao mellor somos sedentarios e tal, pero temos 25 anos, sabes? Eu queres que non, ainda teño... Claro, ainda que caes con un Claro, trapo de, bueno, ainda me revolvo, sabes? Eu estou gordo como un animal, pero levanto E ti como un gato, e ti sabes? E ti fixaches moito máis ejercicio que a media Xa. das personas. O sea, as persoas, Sí, sí. E depois hai outro extremo, depois hai a persona que che ven e che di, fixaches algo? No, a verdade que no. Na tua vida? No, nunca me rasquei os huevos, a verdade. Sí, e despois unha máquina, non? Que fan que genéticamente teñen esa Xa, gracia, tío. que fan Xa. todo moi ben. É o normal? No. O normal é que canto menos fagas, peor vas a estar. Entonces, depois hai, joder, tío, hai xente, señores, señoras, sobre todo señoras, está me chamando miña nai, sobre todo señoras, que chegan e van a pilates con 85 anos e oles os huevos. Xa, Tío, que sí, flipas, que non xa. fas ti eso. Que sí, fijo. Entón é como, en plan, no, pero eu xa son maior, non podo eso. Pero ti, tío, o sea, entonces cando seas máis maior non vas a poder menos. O sea, ti, o sea, Claro, si hai unha realmente frase, non- a nivel fisiológico e a todos os niveles, si non fas algo, pérdelo. O sea, e se non fas algo, pérdelo, pero rápido, aparte. Entonces, canto máis tempo te manteñas activo e canto máis intensa sea esa actividade, pois mellor vas a chegar. Que pasa ca xente maior? Pois que de repente ingresan, rompen a cadera, hostias, a nivel cognitivo e a nivel físico, pega un bajón unha semana que te cagas. Xa. E a masa muscular que se perde cada día encamado é unha barbaridade, que ahora mesmo non me acordo, pero é unha barbaridade. 2 semanas encamado, flipas. O sea, tes que sales da mierda. Xa. O sea, que Como esta xente que como se bota- volver a nacer, vamos. Esta xente que bota toda a tarde na cama, que lle recomendarías? Toda tarde na cama? Pues tío, que... Vender un remolque de leña. Sí. eso pode Joder, motivar eu algo. recomendaría pues, que empezaran, tío, pouco a pouco, obviamente. Que empezaran pouco a pouco e, sobre todo, que intenten disfrutar do rollo. Xa. Ao principio é difícil. E despois, pues eso, como mi hermano que vos decía, pues ela disfruta do baile do pilates, no, bueno, pero da igual, fine, entendes? Claro. El fine, xa está. Pues tío, a veces hai que facer as cousas que non te apetezcan.
Sí, porque ao Que final, sí. o sea, que repercusión, o sea, positiva ten? O sea, para motivar aquí un pouco a xente, non todo vai ser, buah, esta é unha Tío, mierda, ten non quero que repercusión. facer igual, jódete aí, sabes? O sea, Que te vas a sentir, o sea, eu falo do Pilates porque é do que Porque ti tamén motivarás un pouco a xente dicindo, joder, mira, ti pensa que vas a despois sentirte vas capaz, vas a Claro. ser capaz de facer cousas. Vas a ser capaz de levantarte, sentarte, subir esto, subir aquelo, facer cousas que tens que facer. Vas a sentirte menos cansado cando fas eso. Vas a estar con máis vitalidade, con máis energía durante o día. A nivel psicológico vai a ser un momento de desconexión destes problemas. O sea, é que a xente que temos tendencia a ter ansiedade, ese momento de estar traballando, e se é intenso mellor, porque te olvidas do resto, só estás pensando no mal que estás nese momento. Claro, o sea. É como que, tío, te relájache, o sea, de verdad, os beneficios que ten o ejercicio a nivel fisiológico son, pero infinitos, o sea, infinitos. Entonces, bueno, todo o mundo debería ter uns mínimos de actividades a semana, casi nadie os, o sea, moita xente sí que os cumple, moita xente pásase, pero é moi difícil pasarse. O sea, realmente Xa. o que pode chegar a dar un ser humano é flipante. Entonces é como, hai lesións por sobreuso? Home, sí, pero non son as máis típicas. Xa. Seguramente non che pase se o que vas facer é típico correr un de, cuarto de no, hora. No quiero empezar a hacer ejercicio, pero non me quiero poner así, tal. Sí, porque vai chegar mañana va a ser Kratos, sabes? Sí, tranquilo, de verdad, tranquilo. Non te vas a mamar. Sin querer, non te vas a poñer así. Tranquilo, de verdad. Xa. Necesitarías toda a tua puta vida para poñerte así, seguro que no. O sea, de verdad. É un pouco de creatina, sin non? química. Creatina, ainda bueno, sin química é muy, de verdad, tranquilo. O sea, relájate, de verdad. Dime, no, es que yo quiero tener los brazos fibrosos, no los quiero tener así tal. Claro. A ver, solo falta non ver un pouco os fisiculturistas, pero naturistas destos que non toman nada, Xa. que diste, vale, levan toda a puta vida Ainda entrenando. así, teño moito volumen, diste, pero pesa un destes Moi ben, de... pero claro. Teñen moito volumen, pero parece Cebún, ou como é o tirillas tipo ao lado este? dun Con camiseta culturista que te... parece normal. Sí. Sí. Sí, Pero ti, ao pode- final, si ti non estás baixo ningún tipo de sustancia, ti cando perdes porcentaje graso, que é o que fan esa xente, Claro. perdes tamén masa muscular. O sea, é como que te consumes. Joder, mamá. Xa, a ver, pode salir un momento. Sí, Se vale, ves que é urgente non non sei que. hai problema. Quedamos aquí un segundo a solas co chat. O chat tamén podes nos ir facendo preguntas que irades que lle fagamos. O sea, que xa vedes que está receptivo, que ten bastante rosca este home e Sí, sabe sí. bastante. De una, Podemos volo confirmar. Bueno, vou poñer aquí a ver que tal polo chat que eu estou aí... Bueno, Estou Xa ven- desmontando o sitio. xa ven de volta, así que Hostia, están chavales. aquí esta xente facendo mal. No, va. Por ver que había no chat. Tío, eu se quero adelgazar nun mes, digo, tío, teño unha boda, tío, teño que poñerme, tío, como Kratos. Eso, tío, que deporte ou que tipo Que de che diría? actividade. Buah, eso de voume casar, teño que eso en 2 meses estar mamadísimo. Eso non sirve para nada, tío. Átate cunha corda a un carballo no medio do monte e bota ali 2 meses. Veño un poquinho máis para dentro. Tío. Tío, eso é o típico, tío. Eso, ter un objetivo así, a ver, non sale funcionar. É real, non? Non sale E ao funcionar. final, cando non chegas ás túas metas... É que o tema é eso. frustras-te. Teñenche preguntado a veces cousas dese tipo. O sea, Sí, no no, fixo de, buah, quero Yo me quiero, poñer e tal. Sí, tío, é que isto é, a ver, sabes? O sea, es un Eso fisio, para pero empezar, non son para dios, empezar, non? Eso para empezar non é a miña competencia, o sea, eu Xa, posso dicir, mira, joder. pues a ver, recomendo che ir a un profesional se realmente queres baixar de peso. O Pilates non é actividade para isto. O Pilates non é unha actividade que teñas un gasto calórico brutal e que che vai a facer consumir moitas calorías, aparte 1 ou 2 veces por semana. Non vai a ser a clave para que te baixes de peso. O sea, unha cousa, isto que hai de para baixar de peso, hai que facer moitísimo cardio, rollo, realmente, o sea, que é mellor? Facer Cardio. moito cardio, exercicios de forza, o sea, ti Todo, é un pouco todo. Todo, o sea, os exercicios de forza son tamén moi glucolíticos, en plan. É outra forma de queimarte. O sea, é como ou, por exemplo, os hits, o traballo de hit, o sea, o traballo de interválico ou traballo de alta intensidade, pues tipo CrossFit, son entrenos de máximo 15-20 minutos, que en teoría non chegas ás vías metabólicas que tiran de grasa. Xa, O que Un pasa entrenamento solo de CrossFit solo dura 20 que, minutos. o sea, a parte intensa, 20, 25, O sea, solo dura hasta 15, que vomites, máis ou claro, menos. o sea, é cortito. É cortito. Realmente eso, claro, non son entrenos que tiren da vía esa, en teoría. O sea, en teoría esas vías chégase, pues eso, caminando, correndo a unha intensidade moderada e a partir dos 25 minutos, media hora. Aí empezas a tirar de grasas, cando se che acaba o glucógeno. O sea, se queres adelgazar é mellor andar 1 hora que facer crossfit 20 minutos. No, a eso vamos. Claro. Pode ser, claro, andar 1 hora pode ser moi útil para eso, Sí. porque ao final sí que vas a tirar desas vías. CrossFit, que pasa? Que nese momento igual non é que ti, o sea, ti consumes moitas calorías, é igual o feito de recuperarte dese estímulo tan intenso é o que fai que acelere o teu metabolismo. O sea, é moi complejo. Ah, é como- Entón, é entendo. como Gastar despois, ese sí, estímulo ¿no? tan intenso é Acelera un estresor teu- para o corpo que o teu corpo necesita poñerse a tope para recuperarse. Xa. Un pouco eso. Claro. Entonces,
Que recomendo eu se ti queres baixar de peso? Pois ao final, como todo, tío, non se consigue... O sea, se ti queres ter un cambio real e que dure, que sea o tema, primeiro, que cambios pequeniños podo facer? Que cambios pequeniños podo facer? E vas construindo desde aí, porque é que senón é moi complicado, tío. É como... Meu, pues igual en vez de ir, o sea, tonterías como estas, igual en vez de aparcar cerca da casa, podo aparcar lonxe, e así, teño que ir andando para casa máis rato, e pois mañán, cando volva a ir para o coche, teño que ir máis tempo tamén. Ou en vez de ir ao súper unha vez, cada semana, pois igual podo ir todos os días, e así tomo paseo hasta o súper. Son gilipolleces así. Sí, Pero sí. porque, o sea, que hai de ser Eso aumenta esa Subir por las actividad física escaleras. diaria, que non é o mismo que ejercicio. Eso non contaría, non é suficiente, pero é un cambio aí. Bueno, pero mellor que nada, entendo, Ah, joder, claro. pero se cada vez se faz esos pequenos cambios, mandaste un pouco de dieta tal, va. Despois o principal vai a ser a dieta. Sí, claro. Sí, Quitar, o yo sea, pienso. ao final, que hai de certo nisto do efecto rebote de, buah, eu cambio radicalmente, deixo de comer moitísimo, Claro. sabes? O sea, baixo moitísimo a miña dieta e póñome en plan a correr esta temporada e despois volvo Baixas. á normalidade. Claro. O sea, iso Se non é se- verdade se non que é- recuperas máis, que hai un mito de, Recuperas buah, que máis. despois poste como un ceporro. Recuperas máis porque estás si- ansioso, joder. Porque claro, porque ti si foron uns meses que ti estabas luchando por vivir, si era imposible de manter eso, si é un hábito que non é sostenible, que é o que, Sí. que falamos, en plan, si ti te creas unha dieta que diste, ai Dios, que fame teño. Oh, joder, me cago. Pues eso, unha vez acabes ese punto, ese período, vas a decir, Dios, Queres comer mierda mío por un querido. tubo. Claro. Creache unha Ten que ansiedade, ser- non? Un pouco de- Claro, ten que ser cosas que ti podes manter no tempo, porque ao final, se ti me dis que eres deportista de élite, vale, pero que ti non tes unha fecha. O sea, ti é raro ter unha fecha de, a non ser que sea por unha boda, que en plan, bueno, pues podemos apretar un poquinho máis, pero se ti queres ter un cambio para ser máis saludable, pues tío, teñen que ser cambios Claro, que aquí pequenos. están dicindo, o tema é un pouco rollo de boda de, e se queres un cambio momentáneo, en plan que dure pouco, o sea, Unha semana sen comer. diría eso, Agua que, con que limón. baixes a dieta, podes facer ejercicio como animales, está, o sea, a solución realmente é sencilla, pero ao final poñerte é o complicado, non? Sí, o complicado é empezar. O sea, o complicado é empezar e aparte xa notas. É fácil dicilo, Quero pero- empezar. Va, eu para mí o máis de complicado verdad, incluso é quero empezar de mantelo. verdad, sin prisa, tío. Sin prisa, en plan, pero, xa. a ver, é que é un ano, un ano non é nada, que en un ano podes conseguir moitas cousas, pero é que un ano é pouco realmente. É como dicir a un tío que acaba de empezar un deporte, en un ano quero ser campeón de España, pero ti eres tonto. Xa. Pero como vas a conseguir eso nun ano? Eso é traballo e sobre todo disfrutar de eso, decir, hostia, pues tío, que guai, estou contento. O sea, despois que teñas os hábitos que ti estés contento co teu día a día, digas ti, pues mira, estou ben. Sendo o mellor. Falando de eso, o sea, de ser campeón de España e tal, non? Unha persona sedentaria toda a súa vida podería poñerse, o sea, se atopa a motivación e todo, podería poñerse a entrenar con 20 e pico anos e chegar a ser deportista de élite? Sí. Sí. Sí, é moi complicado. É probable que pase? No. No. Xa. Non é probable. É que hai porque- como rollo de Va, que pero é que a ver, a ese nivel de competición, pues eso, tens que ter gen competidor, genética, Claro, sabes? claro. E aparte como que se retiran moi pronto, non? Os deportistas de élite. Depende, Entonces, pero tes tamén como- se queiman. Vi outro día un caso dunha chica que vivía tal, que non sei que era sedentaria e que empezou a entrenar como unha puta animal en ciclismo deste indoor, así como se chama. Sí, sí. E vin que ahora iba a caso a selección, a mundiales e tal. Joder. Sabes? En plan, si se xunta que tes unha genética Va, brutal. pero se mellorou tanto en tan pouco tempo é porque tiña que ter tamén unha Pero igual foron 10 genética. anos. Igual foron dos 20, bueno, 30. claro. Xa, pode ser. É que hai deportes que aos 30 estás aínda Va, en todos no os que se teu teñen prime. poucos, Bueno, Bueno, eu creo a ver, que- ahora cada vez se dura máis, pero Sí, agora eu creo que non, que, Va, tío, antes, joder, que as non me melloras nos habitual, entrenamientos, non que as me habitual, dietas e pero así. ti, nada, Ti Natación, empezando- atletas, ti empezando todos con 30 anos, ti empezando con 30 anos, podes con 35 estar moi fuerte. O sea, hai unha señora que non sei como se chama, que é Strong Woman ou non sei que pollas, que aos 70 anos empezou a entrenar forza no gimnasio. Joder. Está mamadísima con 80, sabes? Claro, porque que nunca é tarde para empezar, nunca, tío. O sea nunca é tarde. nin é tarde para empezar eso, a alterofilia, por exemplo. O sea, eu podo empezar con 50 anos sin nunca Podes facer empezar, nada a podes facer empezar. alterofilia. O sea, hasta onde vas a chegar? Ese é un pouco, Claro. a ver, seguramente te vexas limitado. Seguramente Xa. sí. Claro, si ti chegas moi alto, empezando con 50 anos, seguramente se empezaras con 8 serías un puto dios. Xa. O sea, non... Pero ti podes progresar. O sea, o tema é que ti vas a progresar. ¿Hasta dónde? Que máis dá? Xa, con que te É estar ben, non? É que Un non pouco. ser que vivas deso, que non suele pasar casi nunca do Xa. deporte, pois que máis dá, tío. Si o tema é que ti vexas que progresas, que estés cómodo con ese proceso, e tío, os subidóns que che dan cada vez que melloras, ou que estás aí, ou que te ves en forma, que te ves ben, que estás cómodo, que eres ágil, que tal, que sei, tío. Son moitas cosas. Estábamos ahora acordando, o sea, volvendo un pouco ás malas posturas, aos dolores e así, as míticas contracturas, non? O sea, Espera, que pongo ¿Cómo? aquí. El problema viene cuando no disfrutas el deporte. Que el hacer ejercicio es más algo que estresa que algo que relaje. Claro. Xa. Pues esto moita xente lle pasa, O sea, pero é eso. Nestos casos que realmente, si probaches moitos tipos de deporte,
ou se probaches moitos tipos de intensidades, ou se probaches unha progresión adecuada, non ir a cañón, sabes? Claro. Porque moitas veces a xente empeza e o primeiro día sufre demasiado, máis do que debería. É que agora, imagínate, igual se leva o CrossFit, non? Ou o HIIT. Claro. Entonces a xente mete ese rollo, iso é a hostia, mola que flipas, e chega ali e vomita o primeiro día. O sea, entonces vai a complicar a adherencia. claro. Pero Eso... outra cosa que ten boa CrossFit é que igual son, o que che decía, son entrenos cortitos. Entonces a xente, pois di, mira, sufro, pero dura pouco. O sea, vas con mindset entonces, de igual, acabo se ti dis, rápido. mañán vou tal, e vou andar unha hora e media, hostia, vou andar unha hora e media, corto máis venas, tío. Xa, Aburro. Sí, a mí pasa un pouco eso, de feito. Aburro. O sea, prefiro facer ejercicios Claro, cortos que entonces- non botar demasiado tempo. Cada un ten que encontrar un pouco o seu. É o que che decía. Depois que sí que hai xente que odia o ejercicio. O sea, eso é así. Entonces, nese caso, jodeste. Xa. Eu Jodeste e falo, sí. Eu son así, o sea, a ver, eu vou botar unha pachanga cos colegas e paso ben porque meto un par de patadas así aos que peor me caen e tal, pero Sí. a mí non me sale ir a correr, digo, "Buah, sí, vou ir correr 5 minutos." Eso, pues nada, o que sea. Xa. Digo, Pero que a ver, tío, solo que perece joder, que me dá eu- poñer os tenis e as mallas, digo, que lle Pero é que, palo, claro, é que tío. non é que disfrute. Cando estou, por exemplo, ahora que entro no CrossFit, non? Pues, eu non disfruto cando estou reventado aí a 190 pulsacións. Eu estou sufrindo como un hijo de puta. Pero facelo, é o feito de facelo e sentirte guai por facelo. E Xa. tamén, obviamente, que o CrossFit é unha cosa moi guapa, que é que tes, pois, eu que sei, un grupo de xente, pois é bastante fácil socializar, meterte nese grupo. Claro, despois ven vas todo o rollo forma a secta, parte é social, adoctrinamiento. a secta, vas a desayunar con esa xente. Di chiquera la hostia. Deixas de falar aos teus amigos de sempre. Eso mola, tío, está guai. Sí. Tío, CrossFit, que se fai en CrossFit? Porque é o mítico que se ve de pantomima full de Claro. cargar por aí con un capacho, o sea, É o de único Cristo. o sea, eu vexo sitios de CrossFit, é o único que vexo, sabes, é un tío Un andamio. mamado na porta mirándote con cara de asesino, o sea, iso creo que é o que fan todo o tempo, desde que chegan ali. No, creo, E supoño que doparse é- CrossFit, o sea, quero dicir, eu, por exemplo, eu cando xa non entrenaba tanto badminton, fixen máis gym, está guai, o sea, eu tamén como que me exigía, pero chegou un punto que para min era tóxico porque non o disfrutaba tanto, iba solo, eso para empezar, iba solo. Xa. Eu, polo que se ve, son unha persona moi social en el sentido de que necesito ter a miña dosis diaria de eso, sabes? O sea, a mí eso sentame de puta madre. Entonces hai xente que non, hai xente que prefiere ir solo. Entonces, bueno, é respetable, que cada un faga o que lle sabe aos huevos. Sí, sí. O tema é que ti necesitas unha dosis mínima para estar saludable. Bueno, entonces iba ao gimnasio, pero empeza xa neste rollo de ir sin disfrutalo e como obligarte a ir. Entonces eu iba, porque eu son moi metódico en eso, eu iba igual, pero non o disfrutaba. Entonces decía, joder, tal. Entonces xa despois no gimnasio aparte podes tamén tender moito a rayarte co teu físico e a empezar a rayarte, A compararte, hostia, a- debería facer máis isto porque me gusta máis este tal, este cual, entonces empezas a rayar como te ves. O sea, igual Empezas ves a o rayar- mítico que foi 2 días está mamadísimo, rollo de genética, e diste, joder, macho, pero sabes, eu te levo aquí Claro, vindo empezas a rayar un puto que ano. si te estanca rayas e tal. Entonces, Claro, bueno, un pouco que hai comparativo, xente que sí. lle encanta eso. Eu sempre creo que o gimnasio, si te rayas moito ca estética, si queres ser culturista e tal, eu creo que pode chegar a ser moi tóxico a nivel de dismorfia, se movies así, Sí, joder. de verte mal, de A ver, para de ser seguir culturista progresando. hai que estar jodido, tío. Pero que en cojones se mete hormona de crecimiento, testosterona e as de Cristo, Bueno, tío. da igual, pinta que sea natural. Digo que Xa, hai xa. xente que o leva ben, e xente que está sana mentalmente, pero hai moita xente que sí que se pode chegar a rayar. Aparte, por exemplo, ¿no? Te abres TikTok, YouTube e Instagram ahora mismo, e só che sale xente mamadísima. Sí, sí, Cristi, canta xente natural aí aquí. Entrena, hermano, non sei que. As chicas Témolo todas falado. con tipazo que te cagas, os tíos todos mamadísimos, non sei que, e te dis, pero son un mierdas. O sea, que fago, Sí. que fago con 25 anos sin casa, sin fillos e sin ese cuerpo? Sí, É que temos falado, o tema de cuerpos inalcanzables, o sea, compararte é horrible. Compararte horrible. Entonces, a mí pasaba un pouco eso. Que pasa? Despois dixen, vou a probar con CrossFit por probar. Sí. Entonces tamén o gimnasio que me pasaba é que botaba de menos a parte de cardio, a parte de metabólica, a parte de poñerte alto de pulsacións, de sufrir ese nivel, de acabar sudadísimo, Joder, decir, pero ti Dios, estás enfermo, ¿cómo tío, acabo que de estás entrenar?". dando ganas de vomitar. Botaba de menos, porque tío, ao final o gimnasio vas, pero esa parte, a non ser que fagas cardio de correr despois, Sí. non a tes. É distinto, é unha sensación distinta. A mí, polo menos, non me deixa igual te relajado, sabes? Xa. Entonces empecé ali, guai, non sei que. Obviamente, eu tiña unha base moi grande a nivel de pillar ejercicios, dinámicas, tal cual. Joder, non é o mismo. Eu adapteime fácil a eso porque tiño unha base moi grande. Pues, Xa. facer cargadas. Bueno, levar toda a vida- Claro. O sea, eu non aprendo igual que unha persona que sea sedentaria. Entonces sí que eu flipo realmente co CrossFit como moita xente está anos indo partindo desde cero, Porque ti vas en CrossFit e normal, que o primeiro día morres, literalmente. Sí, a mí O pasou. normal é eso. Entonces, Eu vomitei. A mí me parece Por moi guai medio. porque eu vou ali, non penso unha hora, porque aparte de eso, non penso que entrenamiento teño, simplemente o fago o que me mandan.
Es algo super guai, ducho malí, non gasto agua, ducho malí e depois xa vou a desayunar e de puta madre. O sea, para mí foi un cambio moi guai porque eu botaba de menos isto. Porque Pero eso hai que terse a unha disciplina extrema porque estás dicindo que vas antes de ir a currar pola mañá aí a 7 da mañá. Extrema no, porque eu cando non vou a eso, depois traballo peor. O sea, estou peor, de peor, o sea, con peor humor, con peor energía. Pero que ti eres un entre un millón, sabes? No, claro, a ver, porque iso non é o normal, tío. O mellor é que quedes na puta cama de puta O madre. normal é eso. Fumar porros e beber cerveza, tío. O normal é que se o probas é que ti estes mellor que sí, joder, que eu vou facer ejercicio si non vas estresado. Eu Ao sinto final, é máis hai un bucle como de pereza de, buah, non, se son moi sedentario, o bucle de pereza de decir, buah, que non vou facer agora deporte porque vou estar cansado e Non vas a estar- mira, non ao vas a final, estar ao final é o contrario, non? De que canto máis deporte fagas, menos cansado vas a estar. Ainda que pareza Outra que- cosa é que sea un estresor para ti, claro. Si ti para ti é un estresor dormir menos, porque igual necesitas dormir moito, porque tens que ir a entrenar antes de traballar, hostia, pues tens que juntar outro momento. Non podes ir estresado. Claro, se non lle podes quitar a hora de sono, Eu, se por te exemplo, afecta. eu vou super Bueno, cedo. claro, ti igual a 6 da mañá estás de puta madre. Eu vou a 7 a entrenar, vou super cedo. Xa. É unha puta locura. Eu tamén digo, que cojones fago ainda a 7? Eu antes, pero empecé a ir e digo, tío, vou, dúchome con calma e ainda desayuno con calma. O sea, nunca estuve con tanta calma antes de traballar. Eu antes levantaba máis puta ás 8:30 e decía, Co tempo xusto sempre. non sei que, e vas todo estresado. Entonces, Estresábate ahora- máis, claro, que Entonces ahora levantar madrugo, ese estrés paso para ir a entrenar, pois xa se me pasa cando chego ali. Entonces igual me levanto a menos cuarto, chego tarde, pero dame igual, porque xa se me olvida eso. Bueno, xa, o sea, chegarás supoño que de mellor humor, máis espabilado a traballar e todo o estou tema. falando do meu caso personal. A min eso cúndeme moito, porque eso, pero porque toda a vida levo entrenando con un grupo de xente. E eu eso pensaba que non o iba a botar de menos, pero joder, a mí dame a puta vida eso. Eso Claro, é, mire, claro. No meu caso personal, Están dicindo aquí, entrando a traballar ás 7 xa me jode levantar máis 5. A ver, claro, é que ao final é que Se estamos traballas falando a de que 7, se traballas a 7, terás que ir a outra hora. Que a ver, está ben facer deporte, pero tampouco estamos locos, non? Se traballas a 7, pues terás que Igual aí pola tarde ou terás que salir antes de traballar. tamén entendo que se entras ás 7 non salirás ás 8 da noite, porque se non tes porque se non estás en Uganda, supoño. Pero pero sempre temos un momento, creo eu. Ao final poñémonos excusas. Creo que é todo un pouco cambio de mentalidade. Bueno, eso, cambiando un pouco de tema, o que che estaba comentando antes de que a raíz de ter dolor de espalda e tal, salen os contracturas, non sei que, o sea, nós podemos facer algo na casa aparte de movernos e así, para descontracturarnos un pouco, o sea, para aliviar ese momento de dolor de decir, buah, é que teño aquí unha contractura que me está matando, o sea, hai algo que podo arrimar unha columna ou A ver, tema contractura. O sea, que é unha contractura? Tema contracturas. Empezando por aí. Que sí, tío, o sea, unha contractura, vale, todo o mundo entende o que é unha contractura, non se dá peso a esa palabra, a mí non me parece mala palabra. Sí. Ahora hai moito debate nas redes sociales, o sea, si te vas a un nicho moi fisio, hai moito debate con isto, porque en teoría Eu escoito todos os días, o sea, é un debate ferviente como a guerra Ucrania-Rusia. hai moito debate aí con iso isto. é as contracturas. Non é debate, o sea, as contracturas, e o que ti lle chamas contractura non é unha contractura. Unha contractura chamase a unha patología seria e neurológica. Por exemplo, cando a unha persona lle dá un ictus e se queda co brazo neste patrón, eso é unha contractura, ese músculo está contraído e perdeu elasticidade, e perdeu capacidades. Eso é unha contractura real, vale, da igual, a quen lle importa. Chámalle como queiras. Pero está ben. Todo o mundo se entende cando se refire teño contractura. É un punto. E ahora entonces hai que definirlo de outra forma. Entonces definímolo. Zona dolorosa ou hipersensible, aínda que non teña un daño físico, non sei que. Vale, da igual. É unha zona que ti notas, hostia, teño isto super duro e tal e cual e doeme. Claro. Entonces, que podo facer aí? Nese caso, pois unha, o de movernos e tal, ou ter, como depende da zona que sea, pois ter diversas rutinas de mobilidade, pois pode axudar, pode cambiar os síntomas, salir a pasear pode cambiar os síntomas, facer ejercicio pode cambiar os síntomas, pero quitando eso, o sea, si vamos a parte puramente de si alguén me toca melloro, por supuesto, tamén, o sea, eso, ti masajear a zona, si te vas a fisio, darte un masaje, poñerte cabola de tal e aguantar aí hasta que vaya aliviando, pois son pequenas estrategias, pequenas partes do tratamento de fisio que poden aliviar a corto plazo. Que a corto plazo non é o máis relevante do mundo? Bueno, pois depende. Depende, se estás jodidísimo e vas e te quedas moito mellor... Claro, igual pues, se non te das movido, tens que ter un punto de partida claro, para... igual é necesario esa parte antes de... Claro, estou un pelín mellor, ahora podo moverme. Entonces, non? Un tema... pues a presión mantida, puntos gatillo, darte masajitos, pasarte foam roller, son todo estrategias que poden modular ese dolor, poden cambiar a percepción que ti tes sobre ese dolor. Que vai a cambiar algo a nivel muscular? Vai a cambiar a rigidez do músculo? Vai a cambiar a dureza do músculo? No. O músculo vai a estar igual. Pero entonces Músculo eres vai un puto fraude, joder. No, Cando estás aí. o músculo vai a estar igual. O músculo vai a estar igual. Xa, pero cambia o que pasa é que a túa percepción percepción vai a cambiar. do dolor. Entonces é eso. Entonces, é un fraude? No, por supuesto que no. Ti vas a irte... O sea, eu cando estou mal digo, hostia, a ver se me dá un puto masaje. Eu tamén non penso, non pasa nada. O sea, porque te quedas guai. Entonces, Xa, pues a corto plazo é moi útil. Obviamente non vai a ser únicamente o meu tratamento. Pero eso pode axudar, por supuesto. A corto plazo, sí.
Cambiando totalmente de tema, porque me gusta así meterlle unhas viradas. Hoxe estás ti, O sea, hoxe non veas puto esqueleto todo aquí. Hoxe estou completamente loco, o sea, ido de madre. Mellor postura para cagar. Así, xa, digo peladamente. O sea, eso... Coño sei. A ver, tío. Ti tes algún, o sea, tes algunha competencia nesta situación? Eu diría que no, pero eu si queres digo. Porque... Sí, veña. No, que Fai unha a ver, demostración. está en puto chiste. Está en puto chiste. Eu digo o mismo que vos, os típicos memes que hai isto. Sí, é que hai un montón de rollos de, poñer os "Buah, pés se elevados". te sientas así, que todos nos sentamos A ver, mal. Si te vas a nivel evolutivo, pues obviamente o normal sería cagar de campo, con lo cual seguramente incites máis a cagar si te pones de cuclillas, tío, pero relájate. No, no. Ou de pé. Non, No, porque de pé non no, cagan. de pé tienes un asqueroso. De pé no, de pé nadie caga, tío. Ni Tío, eu caguei os fai un castróns pouco de mexan campo na e rapa. cagan polas pernas. Así, sabes, en cuclillas e tal. O que sí que puden observar é que, Dios, de facer tanta forza nas pernas. Pero bueno, tío, hai que casi matizar, non- hai que matizar o contexto, que a rapa igual tomaches varios laxantes de diversos tipos. Non sei o que Para puiden cagar tomar. non é unha- Para cagar de campo necesitas unha mobilidade de tobillo moi óptima e ter unha forza que che permita. Nos eso. cuádriceps, tío, pero que eu cando Para me cagar de levantaba- campo hai que facer pilates antes. Sí, non? Sí. Moito isométrico, o sea, moito, sí, Claro, o sea, isométrico. tens que ter unha sentadilla profunda. Claro. Se ti non és capaz de baixar tanto, estás jodidísimo. Sí. Entendes? Xa tes que cagar de pé, que te ríes de min, pero eu E que cagar de sei, cada un. O normal é que te cagues polas pernas. Sí. Sabes, queda feo. A ver, a cada un A non ser que o abra escrupuloso moitas que pernas. sea. A ver, se non sabes o podes que che apoyar nun eucalipto, sabes? digo? Sí. A mítica de cando te castigan aguantándote e tal. Falta Pois que se metería aí no eucalipto, sí. é unha isometría no eucalipto e para nada, é para diante. Bueno, aí que forza que tens que facer no abdominal xa ten que salir a Eu cañón. coa forza que tiño Eu tiro o creo que- eucalipto baixo. Doblo para o outro lado. Despois, o sea, gustaríame entrar tamén un pouco nos mitos, non? Nos mitos do deporte, de algunhas cousas así, que é unha cousa que me tes comentado a veces de se é bo estirar ou non despois ou En antes serio, de pero entrenar. hai debate sobre eso. Bueno, aquí Va, pero hai- entonces vivimos nunha mentira. Porque, Vives o sea, unha simulación. O sea, eu estou me enterando así de moitas É cousas, que tío. eu creo que todos temos na cabeza o tema de, vas a entrenar con un entrenador Tío, estirar- a fútbol ou vas a... Acabas calquer ao entrenamento, instituto. estirar e a las duchas. A frase que máis me dixeron na miña Romper vida a cabeza, deportiva, o sea, sabes? estás cun dolor de pernas horrible de acabar de entrenar, de, estou malladísimo, o primeiro que che din é iso, puñedevos a estirar todos aí, non sei que. O sea, Este é máis... Iso que opinas Este é disso? super Polémico. ahora mismo. No, polémico non, porque xa se sabe. O sea, estirar non prevén as lesións. Xa. Acabas de quedarte roto, Entonces, estirar. Sí. Vale, estirar, que pasa? Pois que é unha tradición de toda a puta vida de que todo Dios sempre estiraba despois de Como os entrenar toros, e tal e Pero cual. menudo fraude. Entonces, chaval. estirar vai a facer que ti te recuperes mellor ou que teñas menos riesgo de lesión? No. Xa. Vale, que vai a facer estirar? Estirar, o que vai a facer é que ti vas a ganar mobilidade estirando. Entonces, ti depende do deporte, fútbol, Claro. por exemplo, non? Fútbol, necesitas ter unha mobilidade grande? Sí. No. Sí, home, No. para estirar as pernas para arriba, joder, se non parecen se chos isquios. bueno, pero non vas a facer Queres tirar espagat, as pernas para sabe? arriba. Pa coller los balóns, joder. Bueno, vale. A ver, pero estaremos- fútbol sí, pero por exemplo, o que fixen lanzamento de martillo, cero. Bueno, tamén, no, Pouco. no. Eu creo que, o sea, incluso pode ser máis o nacemento do martillo. Sí, Dices sí, que hai que en sí. fútbol, porque Bueno, realmente sí, hai a extensión deportes, de hombro, hai non? Bueno, deportes sí, que hai non deportes influyen que necesitan tanto, máis mobilidade obviamente. que outra. Entonces, pero bueno, Gimnasia rítmica, non? Eso, por Gimnasia exemplo, sí que rítmica, necesitas unha Gimnasia extensión de rítmica, locos. Vas a ter que estirar, tío. Vas a ter que estirar porque necesitas un rango de movimiento brutal. Entonces, hai deportes que van a ser necesario estirar como parte do entrenamiento para chegar a esos rangos de movimiento. Estirar, o que pode hacer tamén é modular ese dolor que falábamos antes. Pois o que decíamos, tes unha contractura, pois igual se me poño a estirar aí o cuello, pois igual me noto mellor. Hai xente que sí que percibe, así que pode modular o dolor. Entonces, estirar pode ser beneficioso. E moita xente sí que o relaciona a sentirse mellor porque como suele estar como acortadillo, entonces igual te encontras un poquinho máis móvil e dices, hostia, de puta madre. Casi todo o mundo ten unha sensación moi positiva con estirar. O sea, ti vas a pilates e din, tío, que guai, estirar, non sei que, quedome super ben. Entonces, bueno, eso ten valor, ten moitísimo valor. Ahora, ti como futbolista vas a lesionar menos por estirar? No. Entonces, que se está vendo ahora? Que en deportes que necesiten rango de movimiento amplio, tamén é igual de útil o feito de entrenar forza nesos rangos. O tamén vas a poder ganar mobilidade con entrenamiento de forza. Por ejemplo, ti necesitas unha zancada amplia, non? Como pode ser en badminton. Pois traballar esa zancada amplia, pero con carga, traballo de forza controlado normal, seguramente aumentes ao mesmo ritmo ou incluso mellor esa mobilidade que necesitas. Hostia. Entonces, ao mesmo tempo non vas a ter Pues que só a mobilidade, interesante. non vas a ter só a mobilidade, porque unha cosa é ti ser capaz de estirar a perna para aquí e outra cosa é ter esa mobilidade e ter o control nese rango. O sea, que canto control do máis, movimiento. canto máis en forma te poñes, o sea, bueno, isto é moi poñerse en forma é como moi amplio, non? Pero canto máis ejercicio fagas específico, en plan, aumenta a mobilidade, a flexibilidade.
Canto máis ejercicio de forza con Bueno, carga de forza, en é moi pero claro, específico. pues Entonces, eso, ti, por ejemplo, ejercicio de forza, pero ti, eu por se me ejemplo, poñen necesito- como un animal, tío, mítico que non se dan tocado a espalda e tal. No, pero sabes? será de forza, Ese é un o sea, mito. que de forza Ti por con ter karma. moita masa O sea, muscular, a non ser que seas Nick Walker, Sí. que é un puto bestia, que sí que realmente igual non lle chega a máis a cabeza, ti por ter máis masa muscular non vas a perder mobilidade. No, E aparte, cando traballas a traballo de forza con carga, igual podes traballar en rango de repeticións que non busques unha hipertrofia. Está moi complejo. Pero podes traballar... Quen non busca hipertrofia? Podes. Uns que queren ser uns putos enanos. enanos. Moitas veces non buscan, porque igual ganan Xa. de peso non lle interesa a nivel rendimiento. Entonces, Xa. ti igual traballas forza en ese rango de movimiento que ti queres, e ti vas a ser máis móvil, vai a ser moi guai para o teu rendimiento, pero non vas a ganar masa muscular, o que vas a ganar é mobilidade. É forza e control nese movimiento. Entonces, a día de hoxe, o traballo de forza reduce o riesgo de lesionarte? Prevén lesións? Sí. Se é un traballo de forza moi específico da tarea de cada deporte? Pois sí. O estiramento prevén lesións? No. O sea, claro. Un pouco resumen. Porque... Hai que traballar moi específico cada tarea. Entonces, por ejemplo, si ti eres un deporte que necesitas saltar e aterrizar, por ejemplo, no fútbol, necesitas saltar, golpear e aterrizar, pues si traballas moitos aterrizajes con distintos planos, con distintas forzas e tal, seguramente, cando chega o partido, alguén te empuxe e aterrices, seguramente non te lesiones, porque estás como preparado Claro. para ese caos. Xa. Complejo. Entendo. Están facendo aquí unha pregunta que din, duda existencial, necesito saber se isto é real ou non. O sea, eu, por exemplo, sou unha persona con hiperlaxitud e toda a vida me dixeron que para unha persona como a miña, o sea, era máis difícil sufrir lesións, pero que cando as tiña normalmente eran máis jodidas. É iso É verdade? unha puta mierda. O sea, que te dixeron é unha puta mierda que non ten sentido. No. A ver, empezando, que Unha é persona- a hiperlaxitud? A hiperlaxitud é pues, que ti tes a nivel articular máis mobilidade do normal. O que O sea, sería un mítico de, guau, mira que fago, que se Co que disloca doblan o os ombro, codos que para parece fora. típico. Hai varias pruebas, está do pulgar chegando hasta lá, o do codo de que o codo se queda arriba e a man baixa, o sea, Sí. o brazo baixa. Eso é unha patología, realmente. sí. Pero porque ten efectos negativos. Porque, ¿no? claro, porque realmente esas articulacións non son máis móviles do que sería óptimo. Entonces, non é que se vaya a lesionar menos, pode lesionar igual, en deportes que necesiten moito rango de mobilidade, igual ten unha certa ventaxa, sabes? Pero, pois a nivel discal, muscular, tal, non vas a ter ningún tipo de ventaxa, podes lesionar igual que o resto. A nivel luxarte, por exemplo, luxación de hombro, luxación de tal, pois vas a ter máis riesgo. Claro, a ver, Claro, porque se cando de vai normal rango, o brazo non che vaya máis que isto... Vas a ter menos estable, vas a estar menos estable. Digamos que vas a estar menos estable e ante certas cousas podes ter un poquinho máis de riesgo para eso, para máis inestabilidade ante certos episodios, certas caídas, O sea, certas cousas. non sabía que eso, pero o sea, chama a atención que sea incluso unha patología, o sea, que se considera un pouco... Sí, bueno, A ver, igual non é unha cosa me moi estou grave, colando, digamos. igual me estou colando. Non é para nada grave. Claro, hai pero- niveles, claro, hai niveles. Pero O sea, xa non isto que despois ti- decía él de que lle dixeron que era incluso bo, No, sabes? bueno, O sea, non necesitas ser, curioso. o sea, ti eres hiperlaxo en plan, bueno, tío, pois a estar moi fuerte para que eso non sea un problema para ti. Hai xente que si é demasiado hiperlaxa, joder, sabes, é un problema realmente, podes chegar a ser un problema. A nivel de problemas físicos é así, o sea, repercute algo... Mira, ti colles unha persona que sea moi flexible, non? Que lle chegue un mítico, que dobla e chega cas mans ao suelo así pausadas. Claro, eso é distinto. É outra persona que non lle chega nin ás rodillas, o sea, eso ten algunha ventaxa un ou outro, o sea... Sí, a ver, eso non é tanto hiperlaxitud articular. Eu, por exemplo, ahora chego cas palmas da mans ao suelo. Sí. Por exemplo, na foto que subistes a Instagram, estaba Sí, chegando sí. ca nariz nas rodillas. Tamén, bueno, poder reparar. Ese movimiento en concreto é un movimiento que o que se está valorando aí é a tensión neural que tes do ciático. Entonces, non é que teñas laxitud articular. A articulación seguramente se pode mover hasta aí sin problema. O tema é a tensión que te sientes pola parte de atrás das pernas no ciático. É un nervio que non está acostumbrado a ir hasta ese movimiento Xa. e que te avisa en plan, tío, que me rompes. Xa. Tamén pouco a pouco vas adaptando e vas sendo capaz. Entonces, ter certos grados de mobilidade vai a ser moi útil. Joder, se eres unha persona móvil, se tes as caderas que se moven guai, se tes a columna que se move guai en rotación, en flexión, se tes os ombros que se moven guai, é moito máis probable que os movimentos e as cousas que ti fagas no teu día a día sean un estrés menor para ti. É dicir, se ti tes que levantar esta caixa aí arriba e o ombro aquí xa sufre, pois vas a sufrir moito máis levantando a caixa. Se ti tes a mobilidade completa e podes levantar o brazo guai, pois para ti seguramente sea un estrés menor a nivel articular, un estrés físico menor. Xa. Sí. Entón, ter mobilidade en general está guai. Que depois hai xente que é moi robusta e que no seu día a día non lle exijo ao seu corpo demasiado rango de movimiento, por exemplo, teu irmán. Sí, é que de feito acordoume iso porque, Sí. o sea, no caso do meu irmán é como un pau, literalmente Claro. non lle chega case Pero as traballo de forza, mans ás rodillas. Sí. É un tío que se En cuida, cambio, ¿no? miña cuñada, o sea, ten unha flexibilidade locos e Claro. ten moitos máis dolores Claro. ela que el, pero entendo que non ten que Sí, ver pero aí unha cousa ca outra. entran en xogo moitas cosas. Entonces, Claro. ela igual, o sea, el traballa forza, está fuerte, está preparado, entonces el no seu día a día
tampouco lle exijo ao seu corpo chegar demasiado baixo nin subir demasiado arriba. Xa. Non necesita unha mobilidade extrema, el ten unha subida normal, el ten un rango de movimento normales, Sí. el non ten ningún tipo de patología, nin dolores, nin nada. Entendo. Paula parte dunha base que ten unha lesión aí, que ten unha hipertransversa, pero bueno, esa é outra cousa. Entonces, sí que é moi móvil. Ahora, é por ser moi móvil? Seguramente non, tampouco. Xa. O sea, É un rasgo como outro calquera, non? é un ten rasgo nada- como outro calquera. O sea, ti non ten pode ser moi rígido e ter dolor, e pode ser moi móvil e ter dolor. É o contrario. O sea, non é un factor Xa. tal. Entendo. Bueno, pues tocar el suelo con el tobillo, pan. Sí, o sea, que está claro, dixéronlle que na súa infancia que era bo tocar o tobillo co suelo, o sea, o suelo co tobillo. Bueno, pensou que sí. A ver, a veces igual tamén ahora lle acabas de joder a vida, non? Polo que falamos de ele estaba vindo unha mentira de son o puto amo e tiña esa confianza de decir, buah, é que podo con todo. E agora dixaxerlle que tiña unha patología e o tío No, igual colle patología, unha depresión a ver, que te denuncia. Esto pillado cos dedos. Ahora igual me estou colando, no da patología. Bueno, xa estamos. Nesto non estou 100% seguro. A patología. Ahora estou en la mierda, aí estamos. Pois eu que sei, acabarlle de joder a vida a un suscriptor. de aquí a algún día. Eu que sei, non te volveremos a traer, que íamos facer. No, pero, guau, qué flipado. O sea, Bueno, o de estirar eso. Estirar. Una puta Que se mierda. recomenda a día de hoxe? Pois como hai esta tradición de toda a vida estirar, e moita xente sí que sinte que lle vai a sentar guai, moita xente estira. Non che vai a... O sea, estira, se queres Estirar é estirar, para estira. contar os contos, O que joder. sí. Isto sí que é relevante. Estirar antes de competir en certos deportes pode disminuir o rendimiento. Disminuir. Disminuir o rendimiento. Sobre todo estiramientos pasivos. Buah, pues hai prolongados. veces que se estira antes de entrenar Sí, tamén. sí, eu é teño. que Si son es estiramientos dinámicos de ir e volver, o sea, de non Claro, porque que diferencia? O sea, nós toda a vida estamos de co rollo de colles a man, non? O sea, que a perna a man e aguantar tiras aí. para atrás e botas aí 20 segundos. Eso é o estiramiento que temos ese na pasivo, cabeza toda a ese vida. pasivo é mantido. E o activo, cal sería? Como sería? Claro, estiramientos activos, pues, por ejemplo, bueno, activos ou dinámicos, que pode ser pasivo, Perdón, dinámico. Pues pode ser, por ejemplo, en vez de aguantar aí nesa posición, pues pode ser agacharte e subir, ou por exemplo, desde cuadrupedia, pois rotar ou levar un perro para diante, mobilizar a cadera, é máis mobilizar que estirar. É como Eso mobilizar sería unha zona. mellor. Eso está guai, eso Sí. pode facer pre-competir. Certos deportes, pues isto valorar non creo que nunha maratón, pero bueno, en outros deportes tamén, manter un estiramento prolongado no tempo antes disminuir o rendimiento. Nunha Porque maratón, as fibras é o sea, como- en as fibras carreira. é como que é como que máis difícil despois de eso reclutalas durante un tempo. Xa, xa. Entonces, previo mal. Post o que ti queiras. Si queres estirar pasivamente aguantando aí a posición. Bueno, ese realmente te apetece, porque se queres aumentar o teu rango, Claro. porque efectos prácticos Claro, efectos pa prácticos, hacer, o ¿no? importante a nivel de reducir lesións é, primeiro, programar ben as cargas, que isto é o máis complicado, non? Pois dependendo de como descansaras, como comeras, que nivel de estrés teñas, axustar as cargas do entrenamiento ao teu día, porque cada día van a ir variando, eso é o complicado, porque ti un día descansas mal, estás de mala hostia, tal cual, pois ese día é probable que te lesiones. Eso é máis probable. Entonces, eso é o difícil de controlar. Entonces, si ti axustas cargas, si ti comes ben, e si ti descansas ben, eso é o máis importante que podes facer para non lesionarte. Despois o traballo de forza vai a ser moi clave, pero eso vai a ser como o pilar. Ahora, estirar vai a reducir as lesións? No. Xa, O fan roll vai a reducir as lesións? No, pero pode ser útil en moitos casos para que a xente se encontre mellor a corto plazo, que eso é moi importante, en deportistas de élite sobre todo. A presoterapia vai a ser guai? Bueno, unha cousa máis. Unha merda máis, como diría o meu compañero Jesús. Eso é unha merda máis. Entonces, eso. Son como ferramentas que están aí que poden supoñer un... O sea, depende. Pues hai persoas que poden supoñer un cambio que é relevante para eles. Vai a ser esencial? No. Xa, xa. Para matados como a nós? No. no, eu... Entonces, si queres tirar, tira, se non, no, tío. Vaite, dúchate, É punto, sí, descansa sí. tranquilo e tal. Volvemos a facer aquí unha pregunta. Bueno, xa imos pechando pronto porque temos No, que... este tipo suspira, Podíamos botar aquí hasta mañá pola mañá, pero bueno, este hombre Hostia, que ten falo que prisa. te cagas. Tío, me pasou moi rapidísimo, tío. Eu creo que no podcast vou estar así, Todo- ¿sabes? sí, sí, Mirando sí. para ti. Pois aquí o que está dicindo é que co tema das cargas, o sea, entendo que en gimnasio e tal, se eres dos que opina que, por exemplo, cada X tempo hai que ir aumentando, ou máis ben, hai que ir aumentando por temas de que cando che coste que vayas aumentando, o sea, Hai que buscar de ir aumentando muscular, ¿no? de ir aumentando cada certo tempo que digas, cada certo tempo aumento 10 kilos, ou de, ahora que xa me acostumbrei a este peso, continuo co seguinte, entendo algo así. Claro, a mí dixeron, en cada entrenamiento, home, eu teño feito moito gimnasio de cando facía Eso depende de lanzamientos, chupaba moitísimo gimnasio, o sea, era o que facía tal.
E a nós o que nos dicían é, en plan, para entrenar ben, hai que todos os entrenamientos, en todos os ejercicios, buscar o fallo muscular. Home, non podes buscar na primeira serie, joder, porque senón te reventaste. Pero, por exemplo, se na última vas sobrado, sube o peso, porque non estás facendo parvo, sabes? Aquí hai 1000 factores, o sea, depende. Iso igual tamén buscando a hipertrofia máis ben, non? Claro, Pero o sea, depende do que busques. A noso peso dábanos igual. Partimos de que este home só quería hipertrofiarse e estar enorme. Pero, claro, que objetivos tiña este chico? Pois non sei. Claro, dependen dos teus objetivos. Depende Este chico ten como objetivo mamarse moitísimo, estar enorme. Vale, en tema de progresión de cargas. Entonces, que farías? Depende primeiro do grado de experto que seas. Si canto máis nivel teñas, máis che vai a costar eso. Entonces, igual, vai a chegar a un punto que seguramente che coste moito aumentar de cargas, entonces o que vas a ter que aumentar será de volumen, ou de tempo baixo tensión, ou de aumentar o número de ejercicios. É moi complejo. Entonces, que forma hai de progresar? Pois, cando eres un principiante, vai ser moi sencillo, porque decías ti antes, pois ao principio vas a buscarte, eu que sei, por exemplo, falamos de pecho e bíceps, non? O que fai todo o mundo. Pois vas a buscar, que hai que facer, as pernas non lle importa nada. Un par de nada. ejercicios de peito e vas a buscar un par de ejercicios de bíceps, por exemplo, non? Sí. Entonces, vas a pautar esos ejercicios, vas a estar un tempo con esos ejercicios e rápidamente vas a ser capaz de, por exemplo, empezaches con 8 reps con 50 kilos en press banca, e rapidamente vas a chegar a 8 e vas a decir, hostia, pues podría facer 5 máis sin problema. Pois nese caso, pues podes progresar primeiro en reps. Entonces vas aumentando o volumen. Pois aumento a 10 reps con 50 kilos. Que pasa a seguinte semana e te volves a encontrar cómodo? Pois podes aprobar hasta 12. Entonces, nese rango de 8 a 12, pues podes te mover perfectamente con objetivo de hipertrofia. Que despois te vas encontrando cómodo? Pois podes subir de peso un pelín. Entonces volves a probar, si eres capaz de facer 8, faz 8. Entonces podes xogar ca repeticións e co peso. Que despois chega un punto que che costa moito subir de peso, pero que, sin embargo, eres capaz de facer bastante volumen desas repeticións, pois podes xogar a meter máis número de series. En vez de facer 3 series, facer 4 series. Son moitas variables que tes aí que podes xogar con elas. Podes aumentar o número de series, podes aumentar o número de repeticións, podes aumentar a carga, podes aumentar o número de frecuencia que entrenas ese grupo muscular por semana. Entón, en vez de entrenar lunes e miércoles, podes entrenar lunes, miércoles, viernes, si tes un objetivo moi claro con ese grupo muscular. Claro. Bueno, aí aquí xa te están alabando, que está a xente aquí moi contenta contigo. Gustaríame acabar con dúas preguntas que nos fixo a xente tamén. Bueno, xa máis preguntas destas que che estuven facendo xa as fixo a xente, pero gustaríame acabar con estas un pouco rápidas. Unha é, dentro do teu punto de vista, como ves o grado de Ciencias de Actividade Física ou Deporte e o grado de Fisioterapia? Xa na época estudiante. Que opinas disso? A miña carreira... eu empecé sendo un desgraciado. Sí. O sea, empecé primeiro, viña cun hábito de estudio malísimo, non sei canto, bueno, un desastre. Entonces, digamos que non tiña tanta actitud crítica como ahora. Se ahora mismo me metes na carreira, bloqueo. Literalmente bloqueo, porque sei que me están enseñando cosas que non sirven para nada. Entonces estaría moi ofendido. Entonces, a carreira de fisio, hai cousas que están guai, pues, por exemplo, o número de prácticas está, o sea, o tempo en prácticas está guai. Hai cosas que sí que che poden servir, pero por exemplo de ejercicio, sabes, hai moi pouco material, moito menos do que eu creo que debería haber. Despois en canto a competencias hai moita bulla co tema de CAFID, con este tema. Entonces, realmente creo que podría estar moito mellor, que hai cosas guais, pero bueno, que a carreira non é para tanto, pero tamén teño experiencia do meu colega Manu que fixo CAFID, e tamén di que é unha puta mierda. O sea, básicamente creo que as dúas son bastante malas. Creo que, por exemplo, eles se enfocan moito en enfócanse en moitos deportes, quizá. Entonces, este cuadri toca balonmano, este cuadri toca non sei que, este cuadri toca piscina. Vale, o sea, eso que che vai aportar a ti como profesional de CAFID? Si ao final cada un vai ir un pouco ao seu. O sea, si te metes aí, pois o normal é que ti teñas xa un deporte unha proyección dun deporte. O que queres saber é como entrenar unha persona, ou como como planificar unha persona, como planificar tanto o entreno como a dieta dunha persona, ou como eso é máis. É que a nivel táctico nunha carreira, o sea, nunha claro, carreira entonces, despois a nivel específico en cada deporte, pois podrían meterse, pero eu creo que dá moito peso a eso. Esa é a miña opinión. Que pasa? Que agora hai moita bulla entre os CAFID e os fisios, porque os fisios traballamos cos pacientes con deporte, con ejercicio, entonces eso é como non están nas vasas competencias, porque non tens nada de ejercicio, que teña a súa parte de razón, porque estamos un pouco coxos nese sentido, non sei que ti te formes despois por tua conta, ou que teñas unha experiencia previa, como o que sei, como si eres deportista e tes experiencia en eso e tal e cual, que sí que te vas a desenvolver rápido en ese sentido, pero sí que é verdad que moita xente anda moi coxa en eso. Ti te metes a fisio, non tes nin idea, non fixes ejercicio, e de repente veste que para tratar a unha lumbalgia o máis efectivo vai a ser eso, hostia, distí, non me Claro, jodas. para a xente que pensa que ser fisio é só dar masajitos, non? Claro. Entonces, bueno, ou a masajista, non? Eu entendo que teñan ese bueno, que se enfaden por nese sentido, tamén che digo, claro, de repente ahora hai a figura do readaptador, que está moi de moda ahora, que non está mal, que é como un máster que faz aparte, que tratas a xente con patología. Dentro de fisio ou dentro de... Dentro de CAFID. Dentro de CAFID. Entonces hai moitos CAFIDs que tratan a persoas con patologías. Entonces, que?
Entonces, Xa, que? está- Entonces, xa, realmente, ao mesmo. sobre patologías esa xente non ten ni puta idea. Claro. O sea, non ten ni idea. Entonces, que? En que nos quedamos? A miña opinión é que me dá igual. O sea, a mí que máis me dá. Con que te formes, non? Que Claro, estes... a miña opinión é que despois hai moitos fisios que fan as cousas mal tamén, Sí. que van a pseudoterapias, que fan movidas que dis ti, pero que cojones me estás contando? O sea, Claro. que me enfada máis aínda. Xa. Depois hai moitos cafit que traballan moi ben, pois hai moitos cafit que tamén traballan e tampouco teñen ni idea de patología. Entonces, sí que é verdad que é un campo que eu creo que habría que, sabes, como ter moi claro, máis claro todo. Entendo. Ou incluso xuntar as dúas carreiras, que máis dá, sabes? O sea, ao final é saber do corpo humano, saber do movimento, saber de patología un pouco, Si, va moi da man, ao importante, final, o sea, é separalos importante. tanto está un pouco querían facer ridículo. aí queren facer un máster de ejercicio terapéutico na UBIGO. Sí. Bueno, igual se lía tamén. Xa. Entonces, bueno, ahora hai ese conflicto, pero sobre todo entre os que dirigen a universidade, que te mueres. Entre Xa. café e fisio, pero a muerte, en plan. Os que teñen que tratar os pacientes son os fisios, que é verdad. O sea, porque realmente, sobre todo a nivel de responsabilidades, a nivel de sanitarios, somos nós os sanitarios, eles non. Claro. Entonces, pasa calquera cousa e que? Sabes, é un Xa. pouco eso. Pero, os cafés tamén como que se ofenden porque nós traballamos con ejercicio cando a fisioterapia leva sendo a rehabilitación leva sendo con ejercicio toda a vida, porque é que tives fotos de fai 100 anos e xa estaban traballando con ejercicio. Bueno, é complejo, é un tema complejo. Eu creo que ninguna das dúas carreiras, polo menos en Pontevedra, son demasiado boas. Xa. Como sempre hai algunha asignatura que é a hostia, como en todo, non? Pois sempre hai algunha asignatura que aprendes un montón. Bueno, tamén todo Pero depende de que despois, xa de, non? no meu É un caso, por pouco- exemplo, eu porque me moví moitísimo a nivel de ler a Gifford, de ler a esta xente, de ler xente que sabía de verdad como fisio. Entón aí, pues abres o teu campo de conocimiento e empezas a Claro. aprender un pouco como tratar ca xente, porque ti veste Xa dis, ahora sí. veste desnudo con un paciente, me un paciente e dis ti, que cojones fago contigo? En plan, Claro. ao principio era como pensar que técnica facías para que mellorara e depois daste conta de que, bueno, a primeiro hai que saber que cojones está pasando, que tempo de recuperación sería normal, estar tranquilo. Bueno, con facer eso. un diagnóstico ao final, que non é... Un ao final é diagnóstico, o que... un juicio de diagnóstico, por onde Sí. podo tirar, que pronóstico creo que vai a ter este, entonces quitaste presión tamén a ti, sabes que é un proceso que ten el que necesita o seu tempo. Eso. É o que din aquí, ao final é como en todo, non case aprendes máis vendo cousas que na carreira. É Sí. un pouco, é como é a base Sí, para pero entrar. vendo Tes que cousas entrar- sin saber nada non aprendes nada. É como si Xa. ves chino toda a vida como meu pai. Meu Sí. pai dime, joder, eu mira que levo visto vídeos en inglés, non me entero de nada. A ver, Claro. Xa, se non sabes inglés. Claro, se non tes nada de conocimiento, é que Sí. non lo vas a pillar ainda que estés toda a puta vida. Pero Entendo, me acabo de entendo. estupir. Toda a puta vida en inglés, sabes, non? Despois, bueno, última pregunta, tema instalarse. Iso é bo ou malo? O sea, porque sempre hai un mítico que está que, Que diga mira, malísimo, que non? estalase os dedos 50 veces, que se levanta e non sei que se o ombro a cadera, se... Iso hasta que punto é práctico bo, é para man? mataros a todos. A ver, Tema quiroprácticos tamén, o sea, é outro que tema aquí hai pantanoso. Hai moita chicha, hai moita chicha. Entonces, Vas ter que volver outro día, porque isto é inabarcable. Tema instalarse, vale, o sea, que significa que un oso trisque? Na maioría dos casos, por exemplo, a nivel columna, a nivel dedos e tal, o sonido que escoitamos é unha burbuja de aire que se crea na articulación cando aumentas o espacio. Entonces, non é que nada roce contra nada, non é que nada este reventando, o sea, é simplemente que se crea unha burbuja de aire. De feito, en casi todos os casos pode facer e pois tens que esperar un rato outra vez hasta ser capaz de facelo. Sí. Entonces, porque necesita outra vez que o líquido sinovial se volva a estabilizar para volver a poder crear esa burbuja. Eso é un pouco o resumen. Pero esa sensación É de malo? alivio. No. É malo, no. A nivel de columna, moitas veces vai a ser un potente chute de endorfinas e de sustancias que van a facer moitas veces que muduren o dolor. Sí. Por eso funciona. Por eso moita xente o fai. É unha ferramenta máis que temos. Ahora, que che están colocando as vértebras? No. Nadie che está colocando as Hostia, pero vértebras. entonces os quiroprácticos son uns putos fraude, pero como sí. van a instalarte. Sí. Que diste? Sí. Mira, potentes declaracións, Potentes declaracións, son Pero puto iso fraude. que acabas de decir é moi típico de escoitar a xente de, buah, fun ali que me compuxeron. Tiña isto fora do Sí, sitio. o Tiña isto o fora do sitio compoñedor. e puxeronme, levou un ombro ao sitio. Claro. Puxo No, a bueno, vértebra. A ver, vamos a matizar. No, a ver, se tes un ombro dislocado, trancho que levar ao Vas ter un sitio. hombro luxado e ponche colocar dentro do sitio. Aí Pero está. non é nada habitual. Claro, pero refirma, a veces que eu escoitei ainda non hai nada. O tema de, buah, é que colocaron a vértebra, que tiña a vértebra entre, non sei, entre a cuarta e a quinta descolocada. Bueno, O sea, eso non é colocan verdad, cheles. eso non é verdad, sí. E fanlle- Colocan cheles así, pa, ¿sabes? despois tens que volver, crees que se descoloca outra vez. A mí non me jodas. Ese é un modelo de negocio que mellor funciona da historia, porque tens que ir cada 15 días a facer algo que non sirve para nada. O tema este de, dos a ver, O sea, eu sirve vexo- para modular o dolor. Pode ser, é que fala, o sea, todo depende dos matices. Si ti lle explicas a unha persona, mira, esta é unha cosa que pode facer que te alivie a corto plazo e que depois xa sea máis fácil empezar que a parte importante de verdad, se o explicas así non hai ningún tipo de problema. A mí o que me molesta é o discurso que dan. O sea, Xa. o discurso é o jodido. Se che din que tes esto fora do sitio, que tes unha dismetría non sei que, por encima fragilízante, fante débil, fante con creencias, con nocebos, que fante pensar que te vas a hacer daño que si te moves, fai máis mal que ben. O sea, Xa. máis mal que ben, en casi todos os casos.
Entonces, aparte hai xente que leva indo a ese fisio 10 anos, a ese osteópata 10 anos. Entonces, que? Esa persona que leva gastado miles e miles de euros en eso, vas ahora a quitarlle esa creencia a ti como un puto pringado de 25 anos? No. Xa, igual che din, este chaval... ¿Qué tens que hacer ti como fisio? Decir, vale, pues mira, vamos a probar esto e tamén vamos a probar outra cousa. Entonces, Xa. ti non lle podes ir contra esas creencias. Ignoralo totalmente, non? É seguir co Non teu podes ir contra método. esas creencias. Ti tens que decir o teu discurso, senón, porque ese paciente vai che decir, ti estás vacilando, como non vai funcionar? Se eu o sentín que me funcionaba, que me colocaban as cousas no sitio. É que ahora, o sea, son moi típicos os vídeos de quiroprácticos. Sí, que estalan aí a ven un xente- tío todo encartado e chega ali e agárrano cunha correa polo pescozo e tíranlle. Bueno, que están mamadísimos, O tíranlle os as quiroprácticos. pernas alineadas. Un caso super... Claro, é eso da simetría. O sea, é tan importante como a simetría. O sea, depois ves a xente que lle falta Claro. unha perna O sea, e eso non como, lle dá nada. como, o sea, eso como de real, Como é real é? Tío, que hai xente que lle falta unha puta perna. Sí. Ou hai xente, falando de crossfit outra vez, hai xente que está moi fuerte, levanta moitos kilos. E lle falta unha puta perna. Ti crees que porque teñas un centímetro máis unha perna que outra que che vai a doer o lumbar por eso? Ti crees que é gilipollas. Pero sí que ese é porque os educan así. Sí. Que dismetría tienes, la L5 está rotada, non sei que. Mira, a mí na carreira mandábame valorar aos meus compañeiros que non teñen patología. Sí. Mandábame valorar que vértebra estaba rotada hacia que lado. Tiña que primeiro ver que vértebra era, despois decir, está rotada a la derecha. Despois tiña que facer unha técnica para normalizar eso. Que cojones vou a saber eu? Eu xa cando estaba facendo xa dicía, non teño nin puta idea. Xa. Eu xa sabía. Pero ti queres creer que eres Dios. Quero creer. Hai moita xente que se Claro, cree porque Dios. ti podes chegar a notar iso, realmente. Notas palpar. cousas. Hai xente que di que despois subes a un nivel superior, volveste super saiyan de notar. E que acabas Solo así, que acabas O sea, notando, empezas a leer en braille, ¿no? acabas notando, la L3, la tienes un poquito a la derecha. Sí. Meu, aparte da igual, aparte fixamos estudios de personas que manipulaban específicamente según o que eles creían hacia un lado ou hacia outro, Sí. e outras personas que manipulaban ao eito. Xa. E os resultados eran os mesmos, o mesmo chute, a mesma sensación, o mesmo cambio de sensación. Ao final é efecto placebo todo, non? Non é Entón. un efecto No. real fisiológico o que se produce. É como nun masaje, nunha movilización. Pero que non é dura. Vai a cambiar a tua percepción do dolor, vai a mudar o dolor a nivel fisiológico por procesos que se dan. Pero, exacto, vai a ser a corto plazo. É unha ferramenta máis. O problema é se dis que lle vas a colocar un oso a unha persona. Xa, que non- que eso creen. Entón din, hostia, teño que vir aquí que se me descoloca o oso. Claro, xa quedei ben. O sea, a súa sensación é Claro. xa está. O sea, Claro, curouseme todo o que grave, tiña. Eso é grave. A mí mandaron eso na carreira. Eu chego a ser hora e digolle que non notas nada, eu tampouco noto. O sea, eu aprobei, obviamente, porque el tampouco notaba nada. Claro. Claro, como comproba el que realmente fixaches ben? Pois O sea, é imposible. achou, de verdade, eu teño dado cousas gravísimas. Eu teño visto en directo cousas... Eu traballei nunha clínica, eu estuve como de aprendiz antes de empezar Sí. a traballar. Eu vin como unha persona, é que está gravísimo que vou decir, Sí. Facía así cos brazos, pac, e poñía aquí no peito, poñía un papelito que poñía meningitis, accidente de tráfico, gripe A, COVID, non había COVID ainda. Entonces poñía un papel. Entonces, era movía os brazos e decía, tate, en meningitis. Tienes un bloqueo en el brazo izquierdo. Esto vino, ¿eh? Pero eu non acabo de entender o que pasou sempre. Poñen un papel que decía meningitis. Entonces movía os brazos e decía, tienes un bloqueo aquí. Tienes un bloqueo. Ya sei o que te pasa. Entonces, metía unha maquinita. Isto vino eu, isto eu quedeime en shock e dixen, quero irme ahora mismo de aquí. Metía unha maquinita que daba unha nivela con ese papel dentro, ya verás, tienes un shock, tienes un bloqueo e te lo voy a curar. Entonces, Pero es un fisio. Unha fisioestópata. Daba unha nivela, e sacaba un frasquito así como suero. Suero típico que metes na nariz cando tes mocos. Sí. Bébetelo. E en 2 semanas me cuentas. Buah, pero Pero ese tío, o sea, directamente un estafador, joder. Pois a ver, A ver, tío, xa. pero que te Xa, crees xa, que xa. te crees que é a homeoterapia? A Homeopatía, sí. Homeopatía. Bueno, está claro que, o sea, pero que se sabe Eu, que é igual, inocua. O pero sea, que aí 100% é agua aí- con aquí entra en xogo, azúcar. por que xente vai? Porque sí que é verdade que o sistema sanitario... Tío, por que se vende homeopatía nas farmacias? Sí. Claro, pues aquí hai un vacío, perdón, xa acabo, Aquí hai un Sí, vacío, sí, sí, sí. hai un vacío Claro. moi grande do sistema sanitario de que moitas persoas se sinten non atendidas. Entonces, son persoas que están desesperadas, realmente, Xa. que necesitan algo, que necesitan esperanza. Entonces, é así. Sí, sí, sí. Necesitan unha persona que os escoite e que diga, proba isto. E mentras eso fan a súa vida. E moitas veces melloran. É por eso, é porque fan a súa vida. Pero eso foi como un plus, en que sea, da igual, entendes? En que sea, da igual que efecto sea, eso axudoulle, eso é importante. Entonces, Entendo. confiar O sea, en que Dios vou a poder salir de aquí. Así como última pregunta, como remate final de verdad. Como de real son estos temas dos puntos de presión, de mítico, non sei, se ponenche unhas semellitas nunha orella e deixeche de doer a cadera, por exemplo.
O sea, eso como... Vai, a acupuntura tamén ten cero Ou tocan fundamento. os puntos de presión na Acupuntura, planta do a ver, pé. todo eso, a reflexoterapia, a acupuntura, son todo pseudociencias. Vale. O sea, pero son falsas. Nos vamos, chaval. Ta semana que ve. moitas o sea, digamos que a acupuntura realmente pues está aí, sabes, moitos desos puntos pois sí que é verdad que producen algún tipo de efecto. Por qué? Porque pasa por aí o chácara, seguramente no. Pero Joder, pues moitos sí que coinciden con algún punto gatillo, tamén con puntos musculares que suelen molestar. Entonces, bueno, ten o seu aquel. Entonces, é como que, bueno, que se fai un pouco así, que moitos puntos non serán verdad, pero que, bueno, pues algún tipo de efecto pode ter. Que pasa? Que está tamén o creer. O sea, o creer é moi importante, pero Xa, tío. es a nivel fisiológico. Ti como persona, Sí, o que sí. top-down, o sea, chámalle, bueno, o de confiar en que isto che vai a sentar ben, eso ten unha serie de efectos reales fisiológicos que ao final o efecto placebo é polas vías opioides, é dicir, é como se fora un medicamento, o efecto placebo. E pode ser, Xa. o efecto placebo pode evitarse con unha medicación que bloquee esas vías. O sea, ti tomas unha medicación que non me acordo como se chama, que bloquea esas vías e non tes efecto placebo. O sea, é algo moi real e moi fisiológico, é unha cosa que ten que entender a xente, en plan, a xente cando dis foi gracias ao efecto placebo, sintes ofendida, en plan, tío, son un puto mierdas, como caigo a Claro, sí, sí, é como unha farsa, non? Que é un Non é engaño. unha farsa, é un Yo efecto tamén. real. Sí, sí. É un efecto real. Bueno, pois nada, eu chavales. creo que con isto terminamos o podcast. Pareceume, o sea, unha charla super interesante que podíamos botar falando moito máis tempo. De feito, estás invitado a vir cando queiras. E a xente que che siga facendo preguntas porque seguro que as ten. E nada, eso, darche as gracias e que cando Gracias, queiras. hombre. Vedes vos que estas chapas suelen cortar moito. A xente dime, non fales, hoxe era a miña oportunidade. Pois hoxe é o que tiñas que facer especificamente. Así que mira, todos contentos. Bueno, nada, parroquia, un placer. Hasta a Veña, semana que ven. hasta a semana que ven.